Ben pois, benvidos e benvidas un día máis, unha semana máis a un stream onde non se ve a miña cam. Xa dicía que faltaba algo. Bueno, que tal, Rodicio? Mentres poño a cam, para que se vexa a miña preciosa cara. Boas. Que bonito. Encántame os directos de tripas. De verlle onde se lle ven as cousas por dentro, onde se ve o funcionamento. É como making of, digamos, non? Claro, joder, como ver a película esta sobre Apocalipsis Now, ver aí The Heart of the Darkness, sabes? Sinto que vexo como, sabes, como se fai a arte. Home. Makers. A comparación con Scorsese non, quen é o Ford Coppola. A comparación con Ford Coppola empeza moi arriba xa empeza moi arriba o directo xa. Home, que aquí sempre comezamos arriba. A ver, non nos vamos a comparar con directores malos de cine, sabes? Claro, non. Claro. Hai que apuntar arriba. Logo xa hai tempo a baixar. Logo podemos ir a Andorra tamén, a este paso. Non presentamos a Darío, o outro que escoitades de fondo é Darío tamén. Efectivamente. Sí. Tamén se alguén coñecedes, eu estou convencido, o sea, aloubelles de a cara e tal, pero se alguén coñecedes, estou convencido que é a Darío, porque é a voz máis característica. Sí. A voz do ultratumba. A voz realmente cheiro de todo o asunto. Efectivamente. E ollo, porque estamos considerando a posibilidade de dotalo dun micro novo. Sí, bueno, está en camiño, todo hai que dicir. De feito, o micro que tes agora fai un eco que flipas. Estou oindo a miña voz dúas veces. Espera. Agora Escoito moitísimo. agora mellor, non? A ver, Falatilo. hola. Sí, mellor. Sí, agora mellor. Que tal, Fedello? Que tal? Bien. Como Que tal, andamos? Fedellux? Estive vendo outro día, un pouco Perfecto. o voso stream de Portal, calidad aí. Que máis falta? Bueno, agradecer a Koimaru polo follow. Xa somos concretamente... Somos 47, estamos aí desactualizados, Non pode ser. Como pode ser isto? Somos. Sei no que... As barras estas de seguidores son un pouco así, porque... Non sei como facer para... A ver, 47 seguidores. Porque de probar o widget e tal... Aí o temos. Empezar tamén o directo coa música de Naruto, tío, arriba. Veñome arriba, Temos os Veñome 47. arriba. Ahora saen os 47. O que pasa é que cando... Fedellux, a ver se nos podes axudar ti tamén. Temos a barriña esta de novos cheirers aí arriba. Son os quedan 3, sí, estamos a puntiño. O tema é que temos a barriña esa e cando nos segue alguén en stream funciona ben, sabes, actualízase todo. O tema é que cando nos segue alguén, como por exemplo Koimaro, que nos seguiu hai 4 días, e non se actualiza a barra, sabes, teño que darlle o así manualmente para que se actualice, pero ahora se o cambio, que carallo, imos pasar xa ao xogo, vale? Sí, a ver, jiji jaja, tripas de directo, pero, sabes, tampouco... Sí, pero a traballar. No, que carallo. Que tal? Ves, estás a ver? No, está mal posta a cámara, Tens que colocar a cámara tamén. Iso hai que deixar as dúas opcións para que simplemente... Sí, sabes? temos que facer dúas escenas. Sí, capturar dúas cámaras. Isto é directo. Estás vendo como facemos aquí. Isto recorda, o sea, lembra moito a cando desmayose Lopetegui en la Sexta, sabes? Tipo, A máxia do directo. Problemas del directo. Tamén é que estaba vendo Inside Lopetegui, sabes? Claro. Ai, pois, non sei, que tedes ganas a Inside. Eu a verdade que teño moito hype, A ver, eu xa o xoguei. Entón vou pero non o conteslo. Vou máis comedidamente. Pero non pasa nada que eu hypeme co que sexa, non? Eu son como o tío este que se está facendo ahora famoso, o pavo este de Lugo, el Xocas este. Non sei se o biche de eso de... Pero non é un juego, non é un juego, la vida non é un juego. Admito que descubrino hoxe, o sea, estou forísima. O tipo non sei se biche des que fixo un par de vídeos. Sin tocho. Houve outros vídeos falando do... Son as mayúsculas, Sí. Fixo outros vídeos falando de... Non dame de mierda, sí. O de Andorra e tal. E o tipo decía, bueno, porque a mí me sale de la polla, levanto aquí un hospital en España pagando impuestos aquí, joder, ¿sabes?
Si tu madre va al hospital, le pago... A la muy cerda, le pago el hospital con la polla, a la muy cerda. Sí, sí. O puto amo. É o meu Deus, o sea, francamente. Bueno, O meu pai. aquí estamos. O meu pai. O xogo comeza directamente. Ti En serio, entras tan de golpe. entras así, evidentemente podes pausar e tal, pero é moi minimalista. Ti entras, pon inside, xa directamente quitas o rótulo e caes por aquí. E Oh, punto. que bonito. Que guai. É un xogo como moi físico, no sentido de que ves, o rapaz reacciona a todo, sabes? Fíjate, como o caer fai, tal. Sí, Fedellus, estou a ler aí no... É que eu teño aquí a tablet posta co directo tamén, e aí depurarlo en sechos dos mensaxes anteriores, pero non ame de mierda, non sei por qué. Pero bueno, en fin, temos que quitar o das mayúsculas porque, mira, ao fin e ao cabo tampouco temos tantísima xente como para... Temos moderador de seguimento de masas sen seguimento de masas, sabes? Claro, Antes de que fuera mainstream, diría eu. Creo que nos está compartindo o son, a nos. É moi baixiño, é simplemente... O sea, bueno, pois é moi baixiño, sí, entón, vale. Imos ver. Cando saia algo máis, pois vamos vendo, vale? Veña. Joder, Imos teño moitísimo... Faloume Recuncho Gamer tamén de que xogazo. A verdade que estou con moito hype de velo. Como se me oe? Eu non vexo o vídeo, pero bueno. Digo que como se me oe a miña voz polo micro, digo. A ti ben. Notase super ben, Miguel. Notas un montón o micro novo, Estamos aquí investindo no Twitch. Por favor. De feito eu teño o micro malo para que Miguel pareza mellor micro. Temos calidade por compensación. Vedes que o xogo é un falso 3D, en plan que parece que hai profundidade, pero realmente non podes ir ao profundo ni nada, sabes? Sí, non? Como cos típicos render de... Claro. Fedellux, eu estou preguntando a eles basicamente porque para que eles non vayan co retardo do stream, estamos compartindo unha pantalla por outro lado para ver se oen o son do xogo. Que se ven o xogo. É sorprendente porque sí que non hai nin pantalla en negro explicando nada, ni nada. Nada. A historia é totalmente para que interpretes ti. O sea, total e absolutamente. Unha historia bastante... Bueno, ao final xa veredes. Non vou dicir nada. Fas ti eso? Estás te agachando voluntariamente ou fai no automático? Está agachado pola escena, basicamente. Eu non fago nada. Pola escena? De feito, non o fas ti. No. Unha pasada iluminación, tío. Non podes nin correr nin nada. O sea, os controles que eu teño son o joystick e o botón A para saltar. E xa está. Escoitades os pasos do tío e tal. No. É que non estás compartindo en Discord o xogo. Eu estou vendo en Twitch. No. Sí, que te dicir iso? No, espérate. No, sí, vos sí que vedes, Fedellux. Estás aí disfrutando do xogo, pero... Agora sí. Agora supoño que sí. Agora sí. Vale. Agora sí. Aí estades. Quitado do Twitch. Foi un pequeno desfase. Sí, pois mira, eu agáchome basicamente polo que é a situación, o contexto. Estes tíos vanme mirar, entón eu estou así, sabes? É un pouco... É moi guiado o xogo. Realmente, en canto a controis, fai puzzles bastante complexos, pero con controis moi sinxelos, sabes? Non... Pero estáme flipando o comezo e media res tan bestia, tío. Sí, ti caes aí e punto. É un pouco parecido ao Limbo, que o Limbo tamén non tes nin puto idea do que está pasando. Sí, son os mesmos diseñadores, verdade? Os de... Sí, é un pouco o Limbo 2.0. Play 5 ou... Play Dead, creo. Play Dead. Mira, basicamente aquí é outro control que hai no xogo, que co botón X do mando de Xbox, co botón X, ti fas así e xa podes empurrar as cousas. E non hai máis, Pero isto dache un xogo... A nevera é un guiño a outros panoramas apocalípticos tamén. A Indiana Jones. Sí, bueno, Indiana Jones anteriormente Regreso Star ao Wars. Futuro. What? Voume subir un pelín o meu micro, que sei que no último directo estaba un pouquiño baixo, Desculpa. Que gracioso, tío. Como vai colocando as escenas por detrás moi devagar. Sí, é increíble, Un puntiño teatral tamén niso, verdade? Sí, a verdade que sí. Que bonito. Xa temos. A ver, volvemos cos xogos bonitos. Aí tivemos un... É bonito, un pequeno detour polo Obradín e por Disroom a base de sufrir. É moi bonito, está moi ben feito, sobre todo e tal. É outro estilo, claro, non é como a Short Hike, que é un xogo bonito en plan ben bonito tal. Este é como moito máis dark, pero está increíble. Sí, nin tampouco como Gris, que Gris era máis luminoso, por decirlo así. Sí. Vale, Fedellux, ven cando queiras, tío.
Es benvido. Todos os que estades no chat tamén sodes benvidos para... Podes aquí falade, falar o que irades. Haremos Mira, este preguntas can vai me tocar o carallo. Probablemente me mate. En serio? Sí, tes que escapar, que cabrón. Uai, pero case non hai sons, sí que... Pues non me colleu por nada. Ou eso can ladrar, non? Sí, escoitas. Vale, pois... Non, o xogo é ambiente, o sea, o sonido é ambiente, non hai palabras, non vai falar ninguén en todo o xogo. Non vai falar ninguén en todo o xogo, en serio? Nada, a historia do xogo é 100% interpretable e 100% visual. Non, vamos, é unha fumada destas que a xente lle dá, faise moitas pallas mentais e tal. Sí. Eu... Ai, pero está guai eso, Sí, o que pasa é que a miña personalidade TOC vai un pouco en contra destes videoxogos tan interpretativos, sabes? Pero bueno, sí. está moi ben o xogo. Falábamos o outro día, non? Falábamos o outro día o dos finais non abertos, pero si esa narrativa como puramente interpretativa onde mira, non che nada masticadiño. A personaxe agora corre máis. Funciona ben, tío. Aí se te ve a luz, cáchate. Claro. Está ben tamén que eu teña xogado xa eu, porque así xa sei máis ou menos o que facer, sabes? Non nos vamos quedar atorados. Vai nos quedar máis peliculiña, máis... Sí. Bueno, mellor, Eu xogo curtiño de todos os xeitos. Non é curtiño tipo Limbo, porque o Limbo era moi curto. Pero xogamos moi rápido, non me importaba ver. O Limbo tampouco o vin, pero o Limbo non é como ainda máis agoniante que este. Pode ser incluso máis emo, sí. Pero bueno. Mira, ahora perseguenme tal. Creo que teño que escapar para que non me collas, sí. Parece flipante a... Sí. Mira como corro máis, ves? A música, tío. Ti se fas o que tes que facer non tes problema, escapas, pero mataron. En serio? Sí, mira. E xa está, acaba o xogo e checkpoint, sabes? O sea, checkpoint, volves a empezar. É matante a monte, xa. Mira, pego un tiro, tío. Sí, non hai máis, o sea, ti pasas o xogo escapando. Logo xa fas cousas de xeito un pouco máis activo, pero ti pasas o puto xogo escapando. É super agobiante. Moi dark, tío. O sea, ese momento de morte seca sen nada. Sí, totalmente. E bueno, o Limbo notase que é un xogo, na miña opinión, menos pulido que este. No sentido de que podemos xogar este e despois o Limbo para ver un pouco a diferencia ao revés. Aquí somos de facer as cousas ao revés. Se o acabamos pronto, a mí non me importaba velo. Este eu penso que nos levará 2 directos. Non sei se viches unha película... es que esta morte me acaba de parecer como, o sea, moi chocante, tío. Hai unha película sobre unha destas masacres nos institutos norteamericanos onde vas seguindo os personaxes durante media hora e de repente chega un tío e empeza a matalos a todos sen nada de contexto. Moi seco todo, sabes? Xa, joder. E me acaba de recordar moitísimo esta morte, sabes? Como de... No, pensabas que iba a haber como un xiro de cámara ou un momento máis de tensión creado. No, nada. Pum. Chega o tío e te funde. Sí. O sistema de puntos de control é este. Bueno, claro, eu xa teño todos, sabes? Porque xa non quero facer spoilers, vamos para atrás. É isto. O último punto de control que podes cargar, este é onde comeza o xogo, e ti, sabes, aquí estabas, pum. Elephant. Se alguén coñece a película, Elephant, é a que estaba falando, é moi dura tamén, Hai momentos de violencia moi seca, moi como sen nada de contexto, sabes, como moi real. Sí, Miguel, di aquí Miguel Refervenza, para min tamén sai de un xogo superior a Limbo, non te has aprendido no outro. Sí, basicamente eu penso que Limbo é como un... Non sei se Limbo é un ensaio ou ensaio de un xogo máis completo. Limbo é máis curto, máis tosco gráficamente, a historia tamén é un pouco así interpretable, pero é máis... Vese un pouco máis os tiros. Este xogo é máis redondo. Ainda que o final é un pouco... O final é moi what the fuck, xa vos lo digo, pero bueno. A ver. Pero bueno, que o xogo é isto. Xa ves que é isto e non hai máis. Pero non me fagas spoiler aquí, non me fagas spoiler. Non fago. Vamos para... Xa está, mira, así cargas a partida, das e xa está. O xogo moi... Eu estou metidísimo agora mesmo. Ves, aquí se non saltas, caes, e o tío cóllete e mátate. Tío. Ves que teño que saltar o tronco aquel. Pero é turrivísimo isto. Sí, é así. Que nos van pechar a cable, tío. Ves, non salto, teño que saltar. Oxe, o colectivo afectado somos nós, o sea, directamente. Teño que esperar aquí, pero antes de que chegue outro, sabes? Darío, escoitas eche super baixo, tens que acercarte a mí. Agora mellor. Mellor, sí. E aquí xa non me siguen, creo. Mira, dispárame un pouco, pero aquí podo escapar. É moi guíate o xogo, sabes? É moi... Bueno, o sea,
Pero baixar Sí, un en poquinho. cada morte hai como unha pista de como sobrepasar, a verdade. O xogo que como que están nunha dictadura ou algo así. Non sei, tío. Non vou interpretar porque que é unha auténtica pasada. No, hoxe toca Colleronme, tío. Pareime un pouco e colleronme os cans. Notase moita influencia Pero madre santísima, tío, pero estou collendo traumas aquí, Notase, Estou... notase Xa. moita influencia da estética nazi e todo o rollo tamén no xogo. Ti crees, É raro, xa te digo. Parodiando a Carlos. Paradiando a cara, sí. Sempre hai nazis en todo o que facemos. Pero Neste sí que... xogo non se poden acariciar os cans. Efectivamente, Agos, neste xogo acarician os cans aquí, máis Sí, sí, bastante. Isto é como o mítico humorista que decía en Ves, Rusia, persiguen. na radio, escuchan a ti, pues aquí los perros te acarician a ti. Claro. Sí, Na Rusia Aquí comunista, vanme disparar. Non me ti podo está parar aquí, cariñado. Se me paro, collemo os cans. Teño que seguir. É un xogo que as mecánicas adáptanse un pouco á situación, no sentido de que ti vas facer 3 ou 4 cousas, logo hai puzzles que son un pouco máis paradiños e tal. Pero É un pouco No, que como- agobio, tío. sí, é así todo o tempo, Ai, que morro, xa non me acordaba que tamén morres. Podes te afogar aquí. Afogado. Afogas, sí. É como vida real o xogo, entón, non? En plan que se che collen, pois che matan, ou tal, o sea... Xa, pero, joder, non sei, sempre É hai un pouco hardcore. hai un pouco de pacto de ficción, sabes, de que hai como un forcejeo, sabes, un Mira, sufrir de un último a ver. estertor, sabes? Podemos xogar rollo dummies e ir probando todas as formas en que morremos, porque aquí evidentemente o que teño que facer é non, tío, bucear. que me- Darío, que teste me- que chegar máis ao micro, senón Sí, es que te has hecho moi baixinho. Agora, eche moi baixo. A ver se subindo o volume. Mira, Agos tamén xogou os dous, Agos tamén xogou a este e o Limbo e a verdade que teño a sensación de que son xa un pouco clásicos estes dous xogos, no Sí que sentido son, de sí que son. Se os xoguei eu son moi casual, se os xoguei eu que son clásicos. Pero este levarános, eu penso que 2 directos ou 3 como moito e o Limbo probablemente un. Podemos xogar este e despois o Limbo, facémolo así un pouco ao revés, pero vemos tamén a diferencia, sabes? A mesma idea feita de 2 xeitos diferentes, eu penso. Sí, ou ver as dúas iteracións, é interesante. Sí. Mira, di Agos que xoguemos o Stanley Parable, sí, o Stanley Parable está na lista, tranquilo que todo chega. Temos moitos xogos clásicos, Xa ves que aquí a idea é facer isto porque senón me te collín. matan a tiros, non? Sí, de algún xeito me matan. Tengo Ahora, idea sempre de vai- facer isto. Sempre poden che matar, eso dende logo. Sí. Mira, refeito estaba agora pensando, falaba outro día, hai un concurso de relatos en, non sei se o coñecedes, en Biosbardia. Ah, por certo, eu só Perdón. digo unha cousa. Se antes, fíjate como a personaxe está todo mollado, logo vais secando e tal. Se ti pensabas que isto era turbio, vas flipar a partir de agora. Bueno, xa, os gochos mortos tamén. Sí, ti espera. Moi San Martiño aí, Ti espera, vos esperad. O Stanley vai molar para estar falando Sí, e para facer o tonto e tal. A putada sacamos que aí temos... o xermo filolóxico para falar do Stanley Parable, hai moito que falar de narratoloxía e de Sí. cousas destas. A putada que imos ter que calar de vez en cando para deixar falar o narrador, que ten bastante peso. Pero te cacholado todo. Sí, ese xogo é... Vamos, o xogo é un ratiño nada máis, Xoguei un anaco só. Buah, pues Porque, bueno, realmente é un xogo infinito, Eu xoguei moito, Eu saquei moitos finais porque me volveu loquísimo, En cambio de Beginner's Guide non me gustou tanto. Non lle vin tanta gracia. Tamén podemos xogarlos, son interesantes. Ves eses puntiños amarelos de aí? Sí. Estánme seguindo e tal. E agora saio con eles por aquí. Ostra, Agos, todos os finais, Meticheche horas, a min costou un montón e non saquei todos, Metinlle horas e non saquei todos. Que son, lucecus ou...? No, son pitos. Son pitos. Son pitiños. Sí, de Pero Beginner's bueno. Guide eu creo que non é tan bo. O sea, volveuse demasiado pretencioso, ademais, en momentos, o de Beginner's Guide para mí. Onde Stanley Parable conseguía ser suxestivos en abusar da narrativa, de Beginner's Guide pasábase de rosca. A min está molando bastante o xogo, Está increíble a iluminación, tío. Xa vedes que agora é moito máis... Estás escapando igualmente, estás movéndote sen parar e tal, pero xa é moito máis relaxado. Vai por momentos. Hai momentos máis de persecución e hai outros momentos máis tal. Os ritmos nos xogos son moi importantes. Sí. Agora, evidentemente, por aquí digo, joder, non podo facer nada, tal, pois... Uepa. O dos pitos está me recordando a Kafka, tío. Hai como... Sí, hai moitos relatos de Kafka hai como todo é gris, como aquí, e hai como determinados elementos de core que destacan
Pero normalmente isto son simbolismos de liberdade Ah, ou creo que simbolismos mo- de... moi típico nas películas apocalípticas tamén. Sí. Penso en Sin City tamén, claro. O do xogar con esas cores introducidas de maneira máis... Va, pero iso é máis de cómic, porque o cómic é así. Home, así, pero no, fai no cómic, quero dicir, Claro, faz claro, relación a ver, entre as dúas. pero son moi ben... Tens que traer os pitos. Sí, pero bueno, non vos vai gustar isto agora, eh. Vanos matar a todos. Mima, por favor. Esto está sendo rico. Isto é unha tortura visual. No. Que os vai meter por esa máquina? Joder, que estamos en horario infantil, eh? Imos facer nuggets aquí agora. Miguel fainos un contra-spoiler dicindo que os pitos rematan ben. Eu non teño nada de fe en que os pitos rematen ben, eh? Sí, moi ben, todo ben. Ben, Que tiña que facer eu? nuggets, non. Tío, Teño que estaba ir correndo mal. Teño que ir Estaba andando facendo desde mal. máis lonxe. Teño que ir desde máis lonxe. É que non hai outra cousa que facer, eh? Eu aquí deme moita pena a primeira vez que xoguei, pero... O que menos me gusta do Limbo é que o platino é moi chungo. Este é moito máis asequible. Ah, Os pitos tamén recórdame, non sei, lémbrame a Super López. imos aló. A Super López tamén desarrolle. Aí están, aí. Seguen vivos. Como pode ser isto? Máis ou menos, eh? Eu vexo un par que están un pouco tocados. Ah, bueno. Home, aquí o tropo dos videoxogos son os pitos do Zelda, os que te asesinan sempre. Sí, De todos os xeitos, as que galiñas. se pensabades que isto era chungo e tal, e que non vistes nada deste xogo ainda, eh? Lima. Sí, mira. Hai que facer isto. Diagos que neste xogo o Limbo o platino é moito máis asequible. O platino, Pero conseguir todos os logros e tal. Conseguir todos os logros e tal, sí. No Limbo eu creo que o fixen, pero fixen mirando guías e tal. Sí? Ou me quedou un que xa me fartei e tal, Pero o pero... dos porcos tamén... Mira. É que vexo un montón de referencias, tío. O dos porcos non vos lembra tamén a rebelión na granxa, sabes? Sí, eu- de feito. Eu neste momento foi o que pensei, e ao principio como que me buscan e tal, pero logo aí isto aquí e tal. Xa veis que aquí case non podo. Potencia no barro, somos potencia no barro ciclista. A mí en Limbo faltame un que o de morrer só 4 veces en todo o xogo. Claro, sí, a mí faltoume algún porque... Ah, mira, podo subir así. É que, bueno, Limbo, a ver... De pura dificultade, non? Limbo é un xogo un pouco limitado. A min, se un xogo me flipa, podo xogar moitísimas horas, pero facer 20.000 runs ao xogo simplemente por conseguir un logro é un xogo que xogas e xa está, sabes? Non dá a gana de... Algún de vos xogou a Fallout, porque tamén o estilo do xogo é moi Fallout. Mira, este volveus... Este toleou... Teño que facerlle aquí, ole, porque senón... Mátame. Xa ves que... Teño que saltar así, senón me mata, o cabrón. Todos fixemos isto de pequenos na aldea, tamén. Ole, bicho, toro. A música así sombría, está guapo. Que tiña que facer? Eu tiña que facer algo a este. Para... Tiña que facer Todo algo a está este. construído ademais para iso. Ah, vale, era así. Teño que collero. Mira que asco, mira que noxo. A matanza, que xa pasou, San Martiño. Tío, en serio. Mira coa merda e todo. Mátalo. Tío, pero vas matando a todos os animais. Non, os polos estaban, os pitos estaban vivos, e eu que collín foi o verme que tiña. Nada que non se vexa nunha aldea isto. Vale. Ti non eres o malo, non? O sea, non che queren pintar de malísimo. No. Bueno, é que non sei, eu non sei como interpretar este xogo, de verdade. Despois facemos tamén, que paso facemos este conclave Basicamente, para interpretar. Esta é unha das mecánicas que ten o xogo durante case todo o tempo, penso. Que bueno, este... A ver, o Limbo non me parecía nada rexogable. Xógalo e xa está, sabes? E os logros cansaronme moito e o deixei. Este, bueno, como xoguei aí algo de tempo, agora, mira, pois está guai. Xógalo dende outra perspectiva máis artística, por así dicir. O que está detrás é o granxeiro, non? Mira, agora eu estou aquí. Hai varias persoas. Fíxate agora. A ver. Eu son eles agora, sabes? What the fuck? Ves? Pero estes sós non poden. Entón, teño que conseguir abrir esta porta. Cousa que me costara que flipas a última vez. Non... Estás controlando mentalmente, tipo. Outra vez estás moi lonxe, Darío. Outra vez estás moi lonxe.
Estás controlando os tipos mentalmente. Sí. Teño que coller agora co botón de coller cousas e facer que estes levanten a porta, sabes? Menudo repaso por todos os tópicos de... O sea, non tópicos, vamos a decir tropos. Que tópicos é que ten algo pexorativo. Ai. Que guai, tío. Tiven que facer que uns agarrasen a porta porque senón non se podía, sabes? E agora... Non sei se teño que ir eu aí a axudarlles. Ah, non, teñen que tirar, é verdade. Tirar, non empurrar. Vese que todas estas tonterías que eu sempre me atasco moitísimo, aquí xa están, sabes? Home, sendo varios igual solucionábamos máis fácil tamén. Que son ese tipo de cousas que é máis de decatarse que non de habilidade. Sí, non, este xogo de habilidade non ten moito realmente, é saber que facer. Facelos é ser normalmente fácil, é saber que facer. Hola, Recuncho. Sí, xa vin que nos escribiches tamén polo Instagram recomendando o xogo vivamente. Ademais, recomendación con broche dourado, que vende Recuncho Game. Este xogo, aparte, a min pasárame que o comprei, merquei no tardei un montón en comezar a xogalo. Merquei con moitas ganas de, este xogo estaba hypeado desde antes que saíse e tal. E logo tardei un montón en empezalo. Un día xa dixen, teño que xogar isto dunha vez, que pasa aquí? Eu non o teño, e a verdad que levo con el na lista de desexos, non sei, anos, sabes? Sí, Isto que a min pasa algo así. Pásame en xeral cos pelis que sei que van ser duras, emocionalmente duras, sabes? De que como que pos a experiencia. Xa sei a fila de xente. Falando de pelis emocionalmente duras, isto lembrame un pouco a La Carretera, non sei se viches a película. Eu non lín a película, pero vin o libro, tío. E quizás o libro máis duro que lín na vida. Pode ser, que a película é moi dura tamén. É de Viggo Mortensen e tal, non? Basado no... Sí. Non quixen ver o libro dos meus libros favoritos. Pois mira, está por aquí. Xusto teño diante a estantería e o libro está aí arriba, creo. De feito, eu creo que o libro que mellor distopía é. De Cormac McCarthy, que de feito Cormac McCarthy é dos mellores escritores estadounidenses do presente. De feito, o libro para mí, así, o libro que é a obra en xeral, a mí parece o mellor relato de unha distopía, vamos, sen dúbida algunha. Dos que eu lín, o mellor sen dúbida. Pero é porque ademais é increíblemente agoniante. Todo o tempo estás sufrindo, todo o tempo é un sufrimento. Sí. Ademais, a traducción ao galego de Eva Almazán é boísima. Está editado por Calandraca e a edición ao galego de A Estrada é increíble. Moi bo libro. A peli é chunga, De escritores tamén de ciencia ficción así dese estilo está Ballard ou Ballard. Sí. Mira, este xa non me sigue. O tipo este escribiu unhas novelas que son a puta hostia. O tipo está especializado en distopías, de feito. Hai unha novela del que fala de que hai un tipo que vai a África e de repente hai como unha especie de fenómeno paranormal que como que converte todo en cristal. Entón pois están animais, xungla, terreo, etcétera. E o tipo pois está un pouco ca resignación, pero é como un fenómeno inexplicable que converte todo en cristal. Bueno, este entre outros, que hai novelas, as novelas... Hai unha novela así de clásica das de Miguel de Cervantes, Licenciado Vidriera, dun tipo que se convirte en cristal, así mesmo. Hostia, sí. Bueno, este non é ele, senón o que é o que toca, non? É como que o tipo vai a África e atópase que ese fenómeno é como que se fascina vendo os animais congelados, xa non me lembro disto, tío. Helicópteros, etcétera. O sea, como unha especie de Rei Midas distópico, así, unha cosa así, ¿no? Sí, algo así, bueno, porque él non toca nada, é como un fenómeno inexplicable. Pode ser así. Logo está o de O Mundo Sumerxido, que é como que... Pero sí. Merda, non saltei. Non sei se coñeces esa novela, Rodi. No, de Ballard non li nada, a verdade. Vou poñer no chat, por se alguén quere ver. Igual hai que o ten aí e non o lembra o Insight. Sí, pois... Sí, de feito... É un mercado en Steam, pero... É diñeiro, non é caro, é diñeiro ben gastado. Eu penso que é un mercado de oferta, ademais. Na Epic Game, ademais, creo que foi dos primeiros que sacaran gratis, non? Que mira aquí este punto de color, porque o único que é vermello é o personaje, o rapaz, pero de repente tes aquí a caixa forte esta, sabes, que lle dá un toque así de... A min flipame, tío. Boom. É morro, teño que correr, merda, non me daba conta. Por certo, Recio, falando antes do que falabas do Fallout, que saibas que Amazon Prime está traballando nunha serie de Fallout. Pero de que Fallout? Bueno, non se sabe aínda exactamente de como vai ser a historia, pero sí que unha adaptación dos videoxogos a unha serie, os guionistas que van facer esta adaptación
son ni máis ni menos que os de Westworld. O sea que En serio? en Pues... principio pinta bastante ben o que é a adaptación. Que gustouche Westworld a ti? A mí sí, moito. A mí Aquí, pense creo que aquí cando... conseguís un logro. Creo que aquí hai un logro. Se mal non recordo. É que eu conseguí como un logro, sabes? No xogo. pero non a Aquí- primeira... Tens que facer isto. Que é unha bomba? É unha historia que, nada, dache un logro, sen máis. Ui, espérate. Que é iso? Igual era algo de electricidade ou algo así. Agora esta parte cos cans outra vez. Mira, están aí estes pavos. Xa verás. Agora abro isto e o descanse despois, penso. Aí estou. E agora xa veñen. Non podo. Mira, agora están como do revés, sabes? Fan así os tíos. Mira, coméntame aquí en bambalinas Bryce que The Last of Us tamén está baseado parcialmente en The Road. E, home, Sí, eso é certo. Sí. Que a verdade é que cando eu xoguei The Last of Us sí que recordo moito a eso e a películas de zombies tamén. Bueno, non é realmente moi... Sí, pero a referencia da Estrada non é nada velada en The Last of Us, Claro. diría. A Pero mesma bueno, estrutura de parella, un máis maior, outro máis novo... Sí. The Last of Us é unha película de zombies de toda a vida. Sí, pero con esa dinámica máis de parella, sabes? Ahí está. máis apocalíptica e tal, pero A min a peli de The Road deixoume mal corpo. Como hai momentos sí, de... é moi dura, Sí. Igual que o libro, O libro ten... O libro eu lino nunha noite. O sea, atrapoume de tal maneira que o lin sen parar. Non o soltei ata que o rematei, tío. Deixoume loquísimo. O final, ademais, é increíble. Porque o final é imposible de reproducir. Unha cosa super literaria, o final de The Road. Hostia, non sabía. Sí, eu creo que o final non se confía na película, porque non a quixen ver. Eu non vou dicir aquí que igual hai alguén que está No, entrando ganas de penso, vela. O final do libro me parece unha cousa increíble. Ollo aquí, Increíble. Hop! Que non me vexan. Como un macaco. Pero que ibas a dicir antes de Westworld, Rodicio? Que non me esperaba que me gustase. Cando vin os primeiros capítulos, pareceme que iba a ser unha cousa como moi pretenciosa así de filosofía barateira. Que va, está moi ben. E despois, non. O sea, Lucía díxome... asume que a súa natureza tamén é moi de acción e non lle importa, sabes? É como... De feito, a terceira temporada está bastante ben tamén. A min sorprendoume para ben. Non se desinflou, sí. Lucía contoume que, de feito, que a segunda temporada foi moito máis aburrida, pero que a terceira remontou moito. Eu non a vin, non a vin Estou de un acordo, capítulo estou por de aí, acordo. nada máis. Estou totalmente de acordo. O que vale moitísimo a pena de The Westworld, un puntiño máis friki, é a banda sonora. A banda sonora de... As versións do oeste, dos clásicos de rock e de pop. A ver, que opinades disto? Desta xente aquí que van Vamos como pola cidade, xa. controlados totalmente. Van ao centro de reneflanderización. De feito, parece que están sometidos ao mesmo proceso que lles fas ti, non? Como que Sí, unha cousa así. alguén os está controlando como dende un organismo central porque hai menos control. Algo así. Había unha novela distópica. Bueno, de feito hai un videoxogo tamén basado, creo que nesta novela, que se chamase Non teño boca e quero gritar. Que se chama, Darío, que se chama. Bueno, que se chama, perdón. Que se chama eso, Non teño boca e debo gritar. É como que hai un ordenador. Quedan como... O sea, previsa a novela e do videoxogo que quedan 6 supervivintes dun apocalipse que un ordenador mantén con vida e que se dedica a torturalo psicolóxicamente. Hostia. Como dis que se chama? Bueno, Ai, Non teño boca e debo gritar, chama. merda. Bueno, Ti mira, que en este xogo é imposible, a primeira vez que xogas é imposible non morrer, porque ti como vas a saber, sabes, que este chisme vaite, sabes? A ver, si é de proba e erro, O sea, non é un libro, é un conto de ciencia ficción. Pero bueno, está moi ben e de feito gañou o premio mira aquí. Hugo. Eso, fixes un videoxogo e Teño que abrir o... Vale. Teño que conectar a electricidade, evitar que me taseen e chegar aí. Estaba pensando agora no das mortes. O que estaba medio comentando antes. Hai un concurso de
Tío, mira, o tipo que como que fai un estertor. Flipame a iluminación, tío. Pareceme o mellor que tengo o xogo. O sea, moi parece ben mentira, feito. pero creo que o mellor que tengo o xogo é a iluminación. Está moi ben feito, sí. Increíble. Como construe atmósferas É o con iso, que cando xoguemos ao Limbo vai ser como sí. Sabes, que é un bo Claro, xogo é que- o Limbo, non é tampouco malo, pero é que isto é moito mellor. É Artísticamente que non colles moitísimo. os matices, tío. Sí, sí. Non colles os matices e notas, Ten Harry uns Potter. gráficos que tamén lembran un pouco unha película de Disney, non? O rollo, bueno, de Pixar, non? Así, en 3D. Sí, minimalistas e tal. Ah, mira, agora Son moi- teño que facer como eles. É moi, o sea, moi Unity. Ahora xa os vemos como gráficos moi de Unity, sabes, do motor gráfico este. Sí. Buah, tío. Teño Que que momento, pararme. Que momento, sí, Miguel. Esta parte... Aparte ese vos fixades no son, tío, que como pum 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 pum. Que reproduce a tensión, tío, ao sonido ambiente, o Bueno, do corazón fai no FIFA tamén. Sempre empeñado en rebaixar o nivel. Vixes, un aí adiante saltou. sí, que hai que facer iso. Sí. Vale, hai que saltar. E logo hai Guai. xente como normal mirando. Xente no observando, tío. Pero non hai nada que os distinga. Non levan roupa diferente, nin nada. O opio do povo. Pero Ui, que malo fixen aí. Pero bueno, colou. Unha cousa química ou algo así. Non era unha pandemia ou algo. Estes están tontos, os outros están é que é moi raro de interpretar este xogo, tío. Claro, pero ten que haber algo político, porque senón por que van detrás de ti? Que, bueno, político. A saber. Quer dicir, que é o que distingue a estas persoas das outras? Eu que liei varias veces, diagos. Sí, é fácil liar. Bueno, neste xogo é que De feito, ti agora por ler o chat estiveches a piques, eu son maliño neste tipo de cousas. Neste xogo é mellor, o sea, morres de todas as formas posibles, imagino. Pero este puntiño mimético tamén... Que a mí isto puxome moi nervioso porque é unha parte que estás todo o rato pum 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 pum. Ui, tes que ir despacio porque senón, sabes? Non podes saltar, vais me dedo cara a, pero non podo. Está me poñendo nervioso a min, tío. Digo hecho de verdade, Xa case. Pero mira, ahora parou o son. Hai un can, parou o son, pero... Que coño, aí. Sí, como que rebaixaron en xeral a tensión. O non estar o robot ese. Sí, pero pum Observándote tan de preto. pum, segue, sabes? Ahora parou por fin o pum pum. Agora teño que escapar, que xa me viron. Soltame o can. Hai que escapar. Mira, xente non reacciona. Os outros non reaccionan. Os outros están tontos, de verdade. É que están gilipollas. Estes tamén. Sí, están aí. Mira, ven o can. Ahora teño que putear o can. Non me lembro de como era, pero teño que putear o can. E cando estea chegando aquí, subo, e ten que dar a volta outra vez, e así gaño tempo. T-Rex, un policía diferente. Sí, sí. Bueno, falando de distopías, non sei se ti viches a película de Brasil, Rodicio, que é un clásico. Sí, Brasil é un clásico. Buah, Brasil mola moito, Brasil... Que conste que a min a min non me pareceu tan boa, O ¿No? sea, o que a película en sí non me pareceu tan boa, pero porque non son moi fan do surrealismo en películas, pero sí que gustoume moito a estética da película. Está relacionado, evidentemente, por lo director tamén. Con 12 Claro. monos. Gustouche máis 12 monos. Sí, 12 monos gustoume máis. De feito, o sea, é dos Monty Python, non o director. O Terry Gilliam é... como había que O Terry facer isto, Gilliam tío? ocupábase de varias cousas, do aspecto gráfico, sobre todo, nos Monty Claro, Python. pero foi membro dos Monty Python. Sí, foi mesmo. Bueno, creo, aínda. Non estou seguro. Sí, Terry Gilliam é dos que viven. Os Monty Python están indo pouco a pouco ao tacho, como a todos. Buah, non me lembro, tío. Me cago. Como había que Pero facer isto? eu prefiro Brasil, pero entendo que é unha cousa de gustos persoais, A ver, outra Brasil, cousa que... a ver, Brasil a min gustoume, o sea, como película gustoume bastante. O que pasa é que hai algunhas escenas que sí que non me gustaron tanto, pero sí que en xeral, Vale. o sea, a película sí que me gustou, Pero bueno, prefiro 12 monos que Brasil, o la película, digo. 12 monos tamén película distópica, por certo.
Merda, non, isto non Por eso, claro, é que de feito Gillian está como obsesionado con ese xénero, verdade? Sí, está de moda en xeral agora mesmo o xénero distópico. Quizás xa estivo máis demorado que está, eu Sí, creo, é que agora vivimos nunha distopía, entón Xa, non ten moito sentido sacar distopías xa non agora ten mesmo. moita gracia. Joder, macho. Estou naliando aquí moitísimo. Non hai outro elemento co que poida xogar? Non teño que usar ese bordillo, pero que xa andei demais, sabes? Aquí Podes volver isto. para atrás? Agora, espérate. Con este tipo xa podo. É que teño que subir eu só para o chisme de control mental, porque a caixa ten que estar para o interruptor. Entendo. Entón, Claro, agora claro. facemos así. Non podes, tens que traer para atrás, Claro. Vale, os puzzles non son... Que é o que No, distique, en realidad, é o probar. verte a solucionalos rápido tamén parece máis fácil que se tiveses que facelo ti só, igual non era tanto. No, é probar, é decatar todo o que hai que facer. Logo, mecánicamente, non é un xogo complicado para nada. Xa ves que basicamente é pulsar o joystick cara adiante e saltar. O que pasa é que tens que saber como facelo, como... Sabes, aí, por exemplo, tardei un pouco en decatarme de que teña que vacilar o can ese, levalo para un lado, logo levalo para outro, sabes? Sí. É así. Tamén como que o propio ritmo que te impón o xogo te exixe ter calma, sabes? Aproximarte os puzzles dunha maneira moi determinada, moito máis... Sí, como que non é de habilidade, senón os puzzles relacionados coa propia dinámica que ten o xogo narrativa. Eu aquí que tiña que facer, boa. Espera, este teño que baixalo. Hai que deixar a vagoneta aí no... Creo, xa non estou seguro, pero... Sí, porque logo terei que subir, Claro, sempre que hai un elemento hai que toquetealo. Agora quítome isto. E que? E agora como? Podo subir polo... Non. Ten que haber alguma maneira na que poidas escalar, non? Estaba pensando eu, sí. Terry Gilliam, Estaba apuntando todas, o sea, sempre... Aquí facemos a cousa para o público, evidentemente, están aquí a xente disfrutando da nosa conversa, pero parece que non, pero eu sempre teño aquí un caderno onde me vou apuntando todas as referencias que van saindo, porque... Hai un traballo detrás, ainda que non o parece. Hai un traballo detrás. Ali hai outro control mental, non se pode subir el, non pode subir o Sí, tío. aí está. Sí, porque logo podo traer a outro pavo máis, efectivamente. Xusto me decatei. Hai que facer así. E así. Subes ao tipo. E agora sai da caixa, así porque sí. Oh, que guai. E xa a música indícate un pouco, sabes que vas polo camiño. Tío, que creepy. A xente morta metida dentro dunha caixa. Bueno, a xente morta métese en caixas, eu non digo nada, pero iso Pero que non están mortos, tío. E xa sí, sego eu así xa. Levantouse un pouco máis a música, escoitase máis que antes, eu creo. Sí, hai este momento aquí de... Mira, a xente abaixo é normal, a xente abaixo é normal. Sí, están como traballando, que é unha cousa... Ti interpretarás o xogo como queiras, pero eu non teño nin puta idea de como interpretalo. Trae. Pero que alporízanse un pouco, non? Como que... Sí, porque, claro, eu abrín o chisme, entón... O que sí que noto, oiche, falando de distopías, o que eu sí que noto moito é a diferencia que hai entre a distopía británica e a distopía estadounidense, que notase bastantes estilos distintos de narración entre as dúas. Teño que abrir de todo e poñerme totalmente a esquerda. Sí. E poñerme a esquerda, eu. Sí. De feito, este xogo non sei se será británico. Non, creo que son daneses ou noruegos ou suecos ou así, Penso. Mira, os tíos están aí todos tranquilos e agora cando abro fan, que caralho está pasando? Avisa a dirección. Playdead son... Sí, son daneses, son de Copenhague. Daneses, non? Pois mira. Sí. Son de Copenhague. Pero sí, estou de acordo. Hai de feito, como que cada sistema cultural que se achegase de maneiras moi distintas ás distopías. Totalmente. Sí. Os ingleses, quizáis os ingleses, tamén a película esta Fillos dos Homes. Sí, ainda ben hai pouco, Habíamos dicido máis hai pouco. Que película tamén, que película. Tamén de agobio intenso, Para min outra das distopías bastante pretos á realidade, o sea, no que como sería... Hai que a fogo, A fogo. E se falamos de distopías, non sei se coñeces unha serie francesa que é deste ano, do ano pasado. Sí, non a víchela ti. Non a vin, pero falan moi ben dela. Sí, ten moi boa pinta. Como de unha distopía moi cercana, sabes? Da época de caos de primeira distopía. Efectivamente.
Non me acordo como se chama, ti lembras o nome? La caída, creo que chama. Sí. Sí, sí, está en plataformas das que non nos pagan, así que non as vamos citar. Estamos aquí na plataforma morada. Sí que se pode decir, aquí o que non se pode decir é YouTube, non? Que- Como vai isto? YouPorn, perdón. Aquí a auga. El colapso, perdón, chama. El colapso. Buah, aquí tardei, hostia, a ver se me lembro de como se facía isto, tardei, pero increíblemente aquí. Como era isto, tío? Buah, non vou saber, xa estou aquí jodido. Isto é moi Half-Life, cando sube aí a... Sí, mira, e ahora que sai auga de distopías galegas, podíamos mencionar a creo que é do ano pasado, se non é do ano pasado, de hai dous. A novela esta de Antía Yáñez, que se chama Big Water, que é juvenil, pero está ambientada nunha sociedade tamén distópica onde a auga é un recurso super escaso e empeza a organizarse unha sociedade super estamental, case en forma de colmeas, para priorizar o aprovechamento de augas tamén. A verdade é Hostia. que resulta curioso Sí, a está literatura bastante interesante. resulta curioso a literatura juvenil que hai onde a distopía é un dos temas que se tratan nesta literatura. Buah, que non sei que facer aquí, Sí, tío. había un artigo interesante sobre iso que comentaba que en realidade é porque como que a distopía elimina un montón de matices da sociedade e é moito máis fácil facer protagonistas maniqueos, sabes? En plan, Sí, claro. este o ben, este o mal, porque, bueno, esta sociedade é toda... Sabes? Mira, por exemplo, Wall-E, que realmente é unha distopía. Buah. E en cambio Wall-E non vai pola vía de simplificar a sociedade, Claro. Pero, home, pero Wall-E para min ten moita profundidade, Sí, obviamente. Sí que Pero- ten, Pensaba en algo máis ben os xogos da fame ou alguna cousa Sí, así, claro, sabes? eu ia dicir ese, pero digo que Sí. Wall-E tamén é así unha película que aparentemente que tiña infantil, que facer eu, pero ten tío? moitísimos matices. Pero bueno, como todas as de Pixar, que son infantiles históricamente, pero que ten moitísimos matices tamén. É De que feito, non me- con esta última hubo como un pouco de polémica por eso, pero a ver, non estiveches atendendo as pelis que estivo facendo Pixar todo o tempo, sabes? Non sei, É como- criticabanlle que era demasiado ontolóxica esta última que sacaran, onde reflexionan sobre a morte e tal. No. Bueno, esta caldisa Coco, de Soul. Soul, sí, esta Soul. última. eu non non a sei. vi. É como unha crítica moi ridícula as pelis de Pixar, vai. A de Coco tamén falaba da morte. Non había ningún problema aí, parece ser. Non sei o que teño que facer, non sei que pasou aí, tío. Non sei como igual era esperar só. Non O sea, sei. solucionábase agardando. Non sei, Pode ser, macho. Era ir abaixo e darlle o botón e xa estaba. E Pode punto. ser. E a iluminación, tío, é flipante a iluminación. O chollo titánico que ten que ser iluminar desta maneira un xogo, tío. Habrá que levar a maleta. Creo que era o tema este. Levar a maleta para poder subir a cadena así a cadena que había aí. Mira, xa A mí verás. se chega, a paisaxe recorda moitísimo tamén tipo Fallout, que ao fin e ao cabo é un mítico paisaxe tamén tipo Mad Max e todo o rollo este. En Mad Max das primeiras, a última... Claro, a ten primeira, outro- digo. Bueno, a última Non, a última tampouco non é para nada isto, tampouco A última é feliz, bum bum plas plas. Buah, digo pero que película tamén. Bueno, non sei, Ah, hoxe Sí, estamos nese, falando todo o tempo de nese cine. sentido guai, pero que é unha peli de acción, vaya. Tampouco Bueno. diferenciase moito da primeira e da segunda, que son pelis de Moitísimo, acción tamén. tío. Moi distintas. Home, a primeira e a segunda non son pelis de acción tamén. Sí, pero que a maneira de aproximarse á acción é brutalmente Sí. diferente. A ver, obviamente moito mellor. a Ai, última. Non jodas, joder. Tiña que chegar o... Joder, macho. Ah, tío, pero... A ver, claro, que ahora non estou morrendo case nada, para o que... Bueno, ahora son imbécil eu tamén. Sí. Ahora matanches o rapaz a posta. Mira, chaval, na cara, tío. Sí, é que tamén depende por onde che collan. Aí o motor gráfico axuda moito, sabes? Joder, mira, ahora que volvemos ver Martelo Neno o que non son capaz de contar. O tema este de... Hai un concurso de relatos en Biosbardia, o portal este de literatura galega, e hai como contos e despois saen os comentarios. Había uno que había tamén a morte dun... Que mira, ata a sombra se move, ves? A Fixaste morte que dun eu neno. empecé aquí e tive que facer así. Sí. Perdón. No, eso, que falan das mortes dos nenos e, o sea, un relato onde había a morte dun neno. E comentaban nos comentarios despois que é como o último tabú, a morte dos nenos e as mortes dos animais en
na ficción, e é que a base de velo repetido unha e outra e outra e outra vez porque saben que teñen moita forza, como que nos vamos facendo pouco a pouco os máis insensibles a ese momento brusco que antes nos podía parecer moitísimo máis desagradable. E é certo, moitas veces en noutros tipos de obras pasa eso, que tes a sensación de que, joder, que como cando morre o can en Soy Leyenda, sabes? Un pouco que, bueno, sí, pero xa non me golpea como a primeira vez porque pasou isto moitas veces, sabes? Xa. E en cambio en Inside sí que, o sea, as primeiras veces que vi morrer o neno me pareceu super brusco, tío. Moito máis do que había tempo que non lembraba. Uf, tereme que volver, sí. Sí, tes que volver a saltar. Aquí na gaiola con estes. Vale, Madre mía, tío. Isto aquí... É que iso, que a sombra ni sequera é estática, sabes? Dependendo de que ángulo con que ángulo lle incida a luz. De distopías Como tamén ves? está... Non sei se xogache deso xogo, pero é pura acción, creo. O Resistance, non sei se coñecedes o xogo. Sí, eu xoguei no para PSP, é un xogo de tiros en plan Call of Duty, pero con aliens, non? Sí, pero bueno... Viva, Darío. É iso, No, é iso. pero que historias cinemáticas están Que bastante guapas. durante a Segunda Guerra Mundial chegan uns alienígenas, No. entón xa non é contra nazis, é contra... Non é? Non, que va. É que non hai Segunda Guerra Mundial no xogo. O sea, no xogo é despois da Primeira Guerra Mundial. Iso é. No canto da Segunda Guerra Mundial, Resistance Fall of Man, creo que é, ou algo así, non sei. Sí, é o primeiro xogo. Eu xoguei o da PSP. Retribution, creo que era, non estou seguro. Sacaron 2 ou 3 e bueno, foi hai un par de xeracións. Non estaba mal, o da PSP era divertido de xogar, era un shooter. Era un pum en plan Call of Duty, pero bueno. Bueno, as cinemáticas e tal non estaban mal. Non, era interesante. A historia, digo. Quero dicir que logo o xogo, as mecánicas do xogo eran disparar, basicamente, pero a historia Claro. sí, non estaba... Bueno, como o Mass Effect, que o Mass Effect o terceiro xogo era disparar, basicamente. Sí. Hai disparos, hai... Mira, agora ves... Son disparos ou electricidade? Electricidade, non? Eso é electricidade, pero están aí eses scans que probablemente me veñan tocar o caralho. Vayan a por ti, sí. Terei que escapar deles. Aí están. E vai ir polo outro lado, non sei como era isto. Va, vou ir para lá e a ver que pasa. Porque creo que nadan, os cans saben nadar, Que dis? Pois sí, é o que teñen un reflexo aí. Aplicando os coñecementos do mundo real, sabes? Quero dicir que non xogo nada, joder, non é que... Espera, a ver se nadan ou non nadan, vamos ver. Pois... Sí. Aí está. Antes falábamos o das... Espera, teño que facer un caneo. Precisamente, xa que un can vai facer un caneo. A gambeta. Ole! Onde vas, que ti non sabes. E agora teño que quitarlle moito terreo así. Que ias dicir, Rodicio? Sí, perdón. Que non, estaba pensando que comentábamos que a distopía tamén é un xénero moi utilizado polas literatura juvenil, pero non recordo ningún caso onde o protagonista sea directamente un cativo tan pequeno como este. Bueno, Moitas veces é un personaxe secundario, pois pensábamos antes en Na Estrada ou... eu sei un videoxogo pero un videoxogo non, un libro que curiosamente escribiu no Terry Pratchett, creo, pero non é moi coñecido, que chamase Solo tú puedes salvar a la humanidade. Non sei se coñeces esa novela, Rodrigo. Só tipo de salvar a humanidade. É de Terry Pratchett. Eu creo que sí que é de Terry Pratchett, podría que sí. No, merda. Buenísimo. Esperei moito. Non a coñezo. Mira. Ponendo despedazado. Reventado. Non me vou facendo insensible, A verdade que ainda non me vou facendo insensible o neno. Logo, É que está moi ben feito, E a sensación esta de agobio, de teño que escapar, ai que agobio. Faina super ben o xogo. Recio, que non sei se é distopía, se podes considerar distopía ou non, pero o xogo de Ender está un neno o protagonista. Non considero o xogo de Ender isto. Xa, bueno, a ver. Non creo. Ainda que a sociedade é unha sociedade moi militarizada e tal, a mí A ver, distopía non é, pero bueno, No. ficción así tal. non é unha Ciencia ficción catastrófica, moi xa. Ni sequera, é unha ciencia ficción militarista. Quer dicir, no fondo hai unha guerra, pero non sabemos moito do resto da sociedade. Ou parece que o resto da sociedade incluso non vive especialmente mal, sabes?
Aquí xa podo pasar, creo. Con 2. Con 3. Iso xa foi automático. Home, quedou moi cinematográfico, a verdad. Pois non sei, a verdad que non se me ocurre e penso en que significado, porque este mesmo xogo podía estar protagonizado por un adulto. Quizáis sería menos chocante todo o que ocorre. É que eu, mira, polo momento está ben que faledes e tal, pero non poderedes facer unha apreciación real até chegar ao final, e o final será tan what the fuck que vades quedar en plan, que carallo é isto? Non me mates. Amenazas no co silencio. Canto dura o xogo? É que me collen e me matan, non é que me... É que te matan no momento, o sea, mátate automático, tío. Non me te levan a preguntan un nada, sitio, claro. non te levan a ningún sitio, o sea, Que- é como que ven algo en ti e Sí. te matan, tío. Pero Pero hai están- outros nenos normais por aí. Están estes dous aquí no submarino. Básicamente, de todas formas, podemos ver o que levamos. Levamos isto do xogo. Levamos menos da metade. Eu digo de facer hoxe a metade e logo verme manquear un poquinho no Nuclear Throne. Sí, depois pasamos a relaxarnos un pouco porque hoxe senón non durmo, A ver, vai ser un pouco paradóxico porque realmente o tema vai ser... Bueno, agora teño que gañar a carreira estes tamén. O tema vai ser que agora estou moito máis relaxado xogando a isto porque xa sei como vai. En cambio vos sodes os que estades máis como en tensión. Eu estou curado de espanto que despois de xogar o Fallout isto non é nada. E no Nuclear Throne vai ser un pouco ao revés. Vou estar eu sufrindo e vos aí todos tranquilos. Os que conste camiño Fallout, sí que o vin xogar bastante e me parece moito menos agobiante que este, porque hai como unha interfaz moito máis de videoxogo. Todo parece máis un videoxogo Sí, todo o tempo. efectivamente. Porque é un RPG, sabes? Efectivamente. Mentres que este ten esta especie de escenario, non sei, Pero o bueno, sea, hai- as mecánicas inciden moitísimo na maneira en que se construe a tensión, sabes? A maneira de onde colocas a cámara, como ves sempre a escena. Para En baixo. Fallout hai escenas e tal, ou situacións que, bueno, me deche un susto de morte. Como facía eu isto? Ah, Sí, mira, pero son coa sustos, cargo. non e este- logo fago... Non este agoniante, sabes? Mira que guapo Mucho- está isto. Que guapa está esta parte da agua, tío. Que bonita iluminación, tío. A iluminación é increíble, tío. Teño cargas, ves que podo facer así para... Levántase a música tamén. É que é un pouco como unha escena ampla. Despois, é unha parte un pouco menos de persecución, creo. É que está moi chulo. Pero como construe atmósferas, Xoga super ben cos ritmos, tío. E por aí teño que ir, evidentemente. Xoga super ben cos ritmos o xogo, Sí, iso notase. Como te tiveron un cacho agobiado, agora te relaxan, amplían a cámara, desaparecen os inimigos. Pasa este momento Jack Cousteau. Sí, este momento ya custo está moi ben. Pero xa te digo que o xogo vai cada vez vai indo a peor no sentido de que carallo está pasando aquí, sabes? É que interpretando o xogo, cando víamos a xente normal que estaban como observando antes, por exemplo, a xente esta zombie, Interpretada. tamén. Había nenos, verdade, tamén. Sí, penso que sí. O sea, non é porque podía ser unha cousa de como de idade, como de que nesta sociedade non hai cativos xa ou algo así. Pero non é o caso. No. Nada, interpretada. Se estivese aquí, por exemplo, Pablo, que Sí, que normalmente ten moito... Sí, dalle máis a ese tema de interpretar e tal, pero eu vexome incapaz de interpretar este... Que tiña que Sí, facer? falta noso analista hoxe. Teño que abandonar isto polo momento, ves? Porque non podo romper máis ca máquina. Entón vou eu. Pero bueno, que Vas ti, abandonalo durante sí. un segundo, vamos. Ah, vas a ver se comporta, non? Entendo. Sí. De algún xeito podo. Sí, É que claro, temos este Darío, xogo- pero falta noso analista hoxe. Para xogar de así en streaming e tal e un pouco falar do xogo está moi ben que eu xogase antes, porque hai moito menos parón, sabes? Estamos menos Sí. tempo pensando en como facer cada cousa e está Terei menos pesadelos con mortes violentas de nenos. Iso tamén parece que non, pero como Eu valoro todo isto. Podes coller esa corda? Sí, teño que subir aquí, ó. Aí está. Sí, agora a clave é abrir a porta, basicamente. É que está demasiado guapo, tío. É unha pasada. É unha pasada, Ademais, sí, Eh, tamén é interesante falar, mira, ahora, Pausa tiño para comer. apuntado, ahora que falabas deso, do aspecto gráfico, o tema do deseño do deseño minimalista, Milenarismo va a llegar.
Estaba pensando mesmo. vale. Eu soño un mileniarista. Que vai un pouco na liña de outro xogo protagonizado por cativos, que é o Ico de Fumito Ueda. Bueno, xa vedes o que vai pasar aquí con isto. Sí, entendo, non? Non sei se xogastes o Ico. Eu te outro que teño apuntado por aí, porque Shadow of the Colossus é moi famoso, pero Ico quizáis non é tan coñecido, que tamén é de Fumito Ueda. Sei calé. E foi Sí. onde Fumito fixo as primeiras iteracións dese rollo que fixo famoso, que é o tema dese deseño por sustracción, que para min está claramente aquí influindo tamén, na maneira en que está feita implementadas as mecánicas para contar a historia pola vía de eliminar broza. O sea, non hai nada que non este directamente contando a historia, sabes? Non sei que teño que facer aquí. Algo teño que facer para abrir aquela porta. Ir avanzando pola parte onde saíron os bloques. Ou... Vou subir outra vez. Porque tens que volver a coller o O submarino aquel, sí. A non sei, ver. tamén temos o chat, se alguén que temos no chat todo o mundo que xogou o xogo xa, os únicos que non xogamos creo que somos Darío e máis eu. Pero porque eu son un boomer, xa, eu este tipo de xogo xa non xogo. Igual Bueno, o teño que coller máis tarde, ou coller outro. De momento vou seguir, a ver que pasa. Sí, ten pinta de que podes avanzar, non? Eu agora só xogo... Ah, mira esta parte tamén, está curiosa esta. Que é un xardín ou algo, non? Ou é xungla ou... Estou apuntando as fases porque non É sei se verdade. hai algo tamén de interpretación nas diferentes zonas que vas visitando, xa pasaches pola granxa, a industria, a cidade, o mar. Bueno, non tanto o mar, foi como unha zona máis ben industrial, pero de auga. Eu nunca mirei, sí que é verdade que cando xoguei mirei algo en Google do que é a explicación do final do xogo, pero nada moi convincente, non encontrei ningún artigo que realmente me chegase. Precio, tamén de distopías, falamos moito de británicas, estadounidenses, pero das xaponesas, que hai obras distópicas que son obras históricas, Aquí está, non falamos. A ver, comenta, non coñezo Como tanto diso. Akira, por exemplo, non sei se coñeces Akira. Boa, sí, home, Akira tamén un ou quizáis máis clásico dos clásicos. Ah, mira, agora teño que ir por aquí, que Sí, por aí non chego. Unha obra cyberpunk 100%, pero Xa estamos co cyber... Que foi eso, tío? Hubo como un bicho aí. Sí. un bicho cun son bastante considerable. Uf. Está agobio, tío. Estábamos de relaxo. Que guai, que bonita. Sí. Que guai vai ser isto a partir de agora, vamos. Vou non pasar de puta madre, xa veredes. Esta igual é a persecución máis agobiante que hai en todo o xogo. Sí? Un calamar xigante. Non sei que é, pero... O peor, bueno, non vos Mellor non sabelo, non? non vos vou dicir máis, pero, bueno, Agora non é vou ver agobiante... nada. A min personalmente agóbiame polo tema de estar debaixo da auga, francamente. Os niveis da auga tamén son outro constante neste streaming, Tamén redicio esta Psycho Pass, que creo que falamos outro día desta serie, Mencionache, non vin Psycho Pass, tío. pero moi guapa. O sea, yo a recomendo a xente que lle guste a ciencia ficción e a filosofía e tal. É unha Psycho serie Pass. moi boa. Home, que se ampliamos a ciencia ficción, claro, ábrense... Bueno, ten cousas de distópicas tamén, Psycho Pass. No, digo que eu creo que Psycho Pass, polo que eu lin por aí, é distópica tamén, Non tanto realmente. De feito creo que é bastante Ah, realista. coño, que susto acabo de levar. Que susto acabo de levar eu tamén, Boas Madialevo. Nome full Lugo, full Lugo. Hostia, ese ese vou nome. morrer por tonto. Estaba mirando o follow e morri. Madialevo Madialevo! Madialevo entra de forma estelar, no? Madialevo matou un neno. Ataques ao cativo. No, o susto é culpa nosa, tío. Madialevo matou un neno. Cada vez que alguén se suscribe morre un gatiño. A ver que había que facer aquí. Sí, sinto o susto, Madialevo, non me pasa nada. Eso é que o xogo consigue o seu puntiño, cando entra Sí. Naruto. Non é un xogo de medo, pero acojona. É un xogo, eu sí que considero isto un xogo de medo, tío. Un pouco, O sea, sí. Supoño que un pouco, sí. Sí que eu considero un xogo de medo. Porque hai veces que hai como unhas definicións de terror chusteiras. Sí, de Con que esto, de que faga Claro. pum, sabes, de que faga de que faga susto, se te meta, que susto. Y joder.
falando un pouco de terror tamén, mezclado con ciencia ficción, está... Non sei se viste esa película de Event exacto. Horizon o Cal? Horizonte Final. Horizonte Final. Event Horizon, Que chamase está así. nunha nave espacial... Sí, que bueno, ao fin e ao cabo, a premisa da película é a premisa dunha casa Hostia, como encantada fa por eu unha isto, nave tío? espacial. Vou contar unha Pero historia sobre esta está moi película. guapa. Vou contar unha historia sobre esta película Teño que pasar por porque aquí. Dá moi eh, mal rollo a película, todo hai que dicir. a película que máis medo me meteu na miña vida tiña eu como non sei, que tería 12 anos, unha cousa así. E fora de viaxe volvía eu só e tiña que facer noite nun hotel e era moi pequeno, tío, estaba nun hotel. Que tal, Fedellux? Pois aquí estamos. Está Rodicio contándonos aquí. Estou contando unha historia de terror ridículo. Pasaba unha noite eu só nun hotel en Londres. Joder, como que te sentías moi guai, moi maior, porque estabas ti só nun hotel, sabes, dormindo, recordo que era brao e que estaban botando Wimbledon. Non me quería dormir, sabes, recordo pensar, vou intentar dormirme tarde, porque, joder, que xa que estou aquí e tal. E me quedei vendo Wimbledon, e me quedei dormido vendo Wimbledon. Pero Wimbledon non é pola tarde, tío. Que... Pero era unha repetición. Ah, vale. Era unha repetición de Wimbledon. Pensei que vendo Wimbledon se me quedaría, sabes, que conseguiría quedarme desperto. Claro. Despertei, era a 1 da mañá e levaba como 5 minutos Final Horizon na tele. E me quedei vendo e vin Final Horizon con 12 anos de madrugada, eu só nun hotel, e me caguei vivo, tío. Non conseguín dormir en toda a noite. Mima. Se pasei o fatal, marcoume moitísimo. Ten escenas moi duras. Que conste que unha peli que mete medo, o sea, a día de hoxe sigo pensando que é unha peli que mete bastante medo, O sea, eu non paso nada mal coas pelis de medo polo xeral, non me doitan dar medo, non sei, como que son moi consciente do pacto de ficción. Pero que Final Horizon, tío, bueno, non quero contar moito Agora. Event Horizon. Event Horizon. Este é o tema. Teñolle que dar coa luz. É como os fantasmas do Mario. Tío, pero outra cativa, non é? Este momento é non me gustou nada, o sea, non me gustou nada, gustoume, pero é como, joder, que carallo é isto, tío? Pero que é esa bicha, tío? É como un destes bonecos dos anos 90 que tiñas que peinar ou algo así. Ostras, igual a xente te persigue para que non te convirtas nun neno como este. Non sei. Ostras, que estou firmemente comprometido a non interpretar nada. É que como saiu antes, cando saiu antes pensei que era un animal e dixen, ata o momento a película, o videoxogo non... Hostia, isto non o fixera outra vez. Outra vez escapei todo o tempo dela, Igual agora isto é mellor, igual non ven. Ojalá non veña. Pechaches, yo... Que cague, tío. Nada, probablemente virá. Mira, por aí arriba. Pois Fedellux, a min que di Fedellux que non viu evento de Horizonte, non sei, a peli esta que dá moitísimo medo. Que non había un que non lle dá moito ninfo, salvandas de Stephen King, aburrenme moito. A mí normalmente as pelis de terror gustanme, pero non me asustan moito. Hai pelis de terror que me interesan. Sacou Balea Cultural un artigo moi interesante estes días sobre cine de terror, se o queredes ler. Sí que é certo que é bastante interesante o artigo. De todas formas, eu son un pouco como a ti. A mí as películas de terror, entre que un xénero que non me chama moito en xeral, pero sí que se ten un componente de ciencia ficción sí que me chama máis, tipo Alien, por exemplo, cousas así. Sí, a min o terror en plan... Incluso só este tipo de pelis teñen o tema de, bueno, os desafíos, teñen unha cousa extra, sabes? Os desafíos, vamos, das probas estas que lles pon. Sí. Pero a típica peli en plan La Monja ou merdas destas que son simplemente, sabes? Sustos, en plan. Sustos, sí. Putos sustos. É un tren de la bruja en versión película. Sí, de facer chan. Sí, exactamente. É como, pois, e a xente, a mí encántame porque tal, porque cual. Tío, mira, son pelis normalmente son malísimas, mal actuadas, sen historias, sabes? Paranormal Activity é como un montón de sustos, sabes? Fantasmas, tal, non sei que, como, puta merda, sabes? Contame algo. Se simplemente para poñerme... É que eu digo sempre, aparte, podo estar mirando o puto cuadro de salvapantallas do Windows XP, o puto campo verde, que se me faz de repente. Chan! Eu mexo, sabes? Por min. Pero como actividade grupal, que decir, para ir con colegas a ver ao cine, entendo que é divertido, porque como unha especie de...
Sí. Pues como pues eso, literalmente o tren da bruja, sabes? Que decir, é como ir a unha montaña rusa, sabes? Hai que entendelo máis como eso, como unha especie de peligro simulado que non tanto como unha obra de arte, que xa interesante, non sei. A mí chamame cando chama medo porque che ponen tensión ou así, pero es que van buscando susto fácil que non podo con elas. Claro, xusto. Hostia, sí, Harry Potter e a Cámara Secreta teño eu pensado facer un stream na miña conta, tío, xogando no emulador da Play 1 en castelán e tal, as dous primeiros, as dous da Play 1, tío. Ao primeiro e ao segundo, porque son xogos super míticos que, vamos, hai partes que me descojono. O segundo, cando estabas e veías de repente o basilisco. Sí, o momento no que te topabas a Filch e tal, sí, pero o momento no que ibas por aí se oía de repente polas paredes. Déjame matarte. Era como, caralho. De todas formas, A xusto xa temos a notificación de suscriptores e o jumpscare que nos autoimpoñemos. Sí. É o que eu odio, está aquí no canal. Mira, penso que este é un bon momento para deixalo, porque basicamente hai que poñer aquí a 18 pavos, bueno, a 19 pavos. Bueno, a 20 pavos, vamos xa. Ainda un pouco cedo. Bueno, Eu digo porque estamos na metade do show. A metade de mallado, ademais, Sí, porque é un momento... momento... un puzzle bastante longo. É un puzzle un pouco longo, igual é mellor deixalo para o principio do seguinte directo, entre que chega a xente e tal, penso eu. Que tal? Preguntamos aquí tamén en chat, estamos aquí de chat. Apetece vos ver a Miguel un pouco no Nuclear Throne, que outro día fixen unha run eu, non sei se a vistes. O tema do Nuclear Throne, o Nuclear Throne vai ser un pouco máis... Mira, ademais así, é un xogo no cal vou estar xogando moito con teclado para ver se interfire moito no directo, para que a xente do chat me diga se está escoitando Se escoita demasiado, porque con mando non vou... Ademais, Darío máis eu, cando empeces a xogar Nuclear Throne, sí que podemos empezar a charlar das nosas cousas, porque... Claro. podemos rajar de Harry Potter tamén. Tocaré sufrir tamén, Harry Potter. Bueno, os xogos da Play 1 de Harry Potter a min gustaronme moito, son parte da miña infancia, tío. Imos abandonar, xa sabemos onde estamos, imos poñer isto aquí un momentiño. De Harry Potter e de JK, non, Fedelius. Podemos rajar de Harry Potter e de JK. Máis que nada, Harry Potter é unha obra moi boa, pero que está demasiado endiosada, tío. Non se raja unha sin a outra, ou seja, tens que rajar as dúas de JK Rowling e de Harry Potter, senón non ten sentido rajar. A máis é que Harry Potter ten uns fans tan hardcore, tío, tan mal. Os fans de Harry Potter son o peor, A min Harry Potter, mira que lín os libros veces, xoguei os xogos, vin as pelis, lín os libros, pero os fans de Harry Potter son un cancro de moito cuidado, tío. O sea, eu creo que Harry Potter morreu de éxito. É así. Pois pode ser. Dicir que morreu de éxito, o sea, dicir que Harry Potter morreu... Eu penso que Harry Potter está moi ben, pero o universo de Harry Potter non morreu de éxito, matouno a JK, matouno a autora, tío. Con esas pelis e con as súas putas merda. Pero que non está nada morto Harry Potter, tío. Que obra de hai 15, de hai 20 anos coñeces que siga tan viva como Harry Potter? Era unha broma, Radicio. Non llevo sentido, era unha broma. Que te pides, Darío? Payaso. A cuestión é que sí que é certo que vive moita xente tamén da nostalgia, porque a maior parte da xente que é fan de Harry Potter é xente que leu os libros, o que sei, que tiña 12 anos, 13 anos, que ti lías un libro a esa idade de fantasía e quedabas en plan flipando, pero agora, se xa lees os libros, non estou de acordo, siguen sendo bons libros hoxe en día. Non son malos, pero digo, non digo que sexan malos libros, pero digo que comparando con outros libros de fantasía, son libros simplones, entre comillas, como que quero dicir, sabes? Harry Potter. Bueno, di Fedelius que se queremos nos presenta os de Star Wars. Sí, a ver, o Star Wars xa falamos varios directos que está moi sobrevalorado. Star Wars é un tema vetado neste canle. Teño que tema tabú. Aquí sí que matamos Star Wars. Teño que baixarlle aquí o volume moitísimo, tío. Isto está... Pero mira, o teño super baixo ainda así. Que pasada, tío. Despois de falar durante 5 horas, 7 horas. Peta. Que te iba a decir, podes cambiar a categoría? Se vas cambiar de xogo? Xa o fixen, é o que estive facendo. Guai. Xa está posto todo. Vou probar a facer un arran con mando, Despois de falar durante 10 horas... Cambia a escena, Miguel? Ai, sí. Non me daba conta, sí. Aquí o temos. Debería estarse vendo, non sei se se ve. Déxame ver. Se hai outra xente que se interesa agora polo... Non se ve, Agora sí, xa se ve, sí. Sí, vale, perfecto. Sí. Aim right-handed, sí, vale. Se hai xente interesada no Nuclear Throne, non recomendo para nada xogar con mando,
Non, non? Eu mirei e a xente dicía de todo. Vou probar unha con ficha, así un pouco por tal. A Sí, ver. outro día eu xoguei con... Buah, que isto é outro rollo total, Eu non o recomendo. O sea, tamén Vale, quizáis é como todo, de acostumarse, pero a Esta mí me parece que é habilidade. un xogo que te requiere demasiada precisión. O disparo. Eu, polo Discord non escoitamos o xogo, No? Non, nin o vemos tampouco. A ver, espérate. Claro, porque quitei a aplicación que estaba retransmitindo, pero moi fácil. Listo. Xa está de sei. Sí, sí. Moi, Facer unha Pois. story de que estás xogando o Nuclear Throne para que veña xente a rirse de ti. moi Super Nintendo isto, non? Os gráficos, digo. Os gráficos son Super así. Nintendo. Eu sei un canto. Home, a ver, tamén che digo que os controis para cambiar de arma, coller armas e tal, o peor aquí é apuntar, O peor é apuntar, o resto vai suave. Pero é que apuntar é moi importante, tío, porque ao final, sobre todo cando levas armas que son de Sí. zona, A ver, necesitas apuntar, o sea, necesitas ter moita precisión na zona. A ver, que estás con Fish? Nada, Vou coller a esta. segunda. No. Esta. Spirit, Strong Spirit. pero pa que quero eu? Se eu non quero chegar longe con Fish, tío, que lle den polo... Claro que queres, tío, sempre hai que ir con esperanza no Nuclear Throne. Ui, merda, teñe sin querer. Bueno, Pilles, os cofres Sí. é bo. non está mal, teñe sin querer. Bueno, non Sempre pasa. que hai un cofre, eso sempre é bo. As loot boxes. Outro día xoguei usar... Abrimos debate, ten Nuclear Throne loot boxes? Non ten, non. Un xogo De puro. todas, No, de este todas xogo é a formas, hostia. a mecánica de apuntar é eso, moi dos xogos dos 90 e do arcade e tal. Sí. Home, o xogo é moi arcade, É un Metal pero- Slug con Non perspectiva digo top-down. que é arcade, sino que digo o que é o modo de apuntar é moi de máquinas arcade tamén e todo o rollo. Destes xogos dos 90 e todo o rollo. Como A mí recordo- apuntabas así nos xogos dos 90, sí? Non. Home, hai xogos dos 90 a ordenador, non digo nas máquinas de arcade, pero senón no ordenador que sí que son a apuntar así, home. Mata coa Nah, xa está. paquetes a crossbow. Tres hostias e punto. A ver, estou... É a primeira vez que xogo isto con mando. Estou sumamente incómodo xogando isto. Quero dicir, non vexo o potencial, pero agora mesmo estou como, sabes? Pero é que tes que Como pensar aprender a sempre conducir de novo. todo ou polo menos para min, todas as decisións que tomes no Nuclear Throne teñen que estar supeditadas a que cando empezas a facer loops é un xogo completamente diferente que ten lógicas totalmente diferentes. E agora tes unha arma nova, non? Entendo, que vas cambiando de armas e todo o rollo. Sempre levas dúas armas en riba. Bueno, Ahora comezas leva- con unha e canto colles outra xa tes dúas, sí. Sí. Estou cambiando... Está matando a este que é o primeiro boss. Outro día xa bichedes que eu... Non estou usando para nada, non estou usando nada a habilidade de Fish, tío. É que eu non a uso nada, tío. De feito, sempre escolles os personaxes en función de cómodo che resulta usar a habilidade especial que teñen. De feito- Bueno, eu non faría eso. A Disc Gun. Eu non quero... No, quedábame coa Co chave range. inglesa, Na, De feito- vou así. Estou confiante. Este xefe non recorda os de Star Wars, os do deserto, non? Como se chamaban os do deserto? Sí, os bandidos. Boa. Vos nunca o pensara, é certo, Sí. tío. Os Jawas, non? Sí, Jawas, sí. Está desempeñados en que falemos de Star Wars. Outra vez. Este mata Hostia. uno, cal. Non o vi. Te matamos, Ah, temos que obligarnos a non falar nin de Star Wars nin de Cyberpunk, Ainda que se conseguilo nun. Vou morrer da peor forma posible por culpa do mando, tío. E logo vou quitar o mando e vou xogar con teclado e ratón, xa verás. Di Fedejux que non foi el o que falou de Star Wars. No. Rhino Ademais, Skin... Fedejux, non sei se coñecedes a canle de Clan Kirfeth, tamén está xogando aí a un xogo de Star Wars, pero destes xogos interesantes de estrategia, bueno, de xestión de naves, vaya, de estrategia. O como se chamaba? Pero ves, é que por eso tienes que quedarte coa branch, ves? É que logo, non Sí, faz no. caso. É que isto faz pasaba... Vou quitar o mando e... Isto pasaba perfectamente con teclado e ratón, Xa te digo. Vou quitar o mando... Algo rigosas o quere ver o mundo arder. Entra, di Star Wars e mata. Seguro. Estou segurísimo. Pero vaya. Nada, home, a mención non costa cartos, tío. Non sei, de verdade que... O xogo este de Star Wars do que falabas así de estrategia é o Rebellion. No, creo que se chama... Bueno, non lembro ahora como se chama. Bueno, mirar. Ten Que ser diga, o que diga Rebellion. Fedejux, como se chama? Empire at War. Empire at War. Ah, Empire War. Vale, imos ir... Hostia, que non podo... Vale, teño que sair do xogo volver a entrar. Que
Quitei o comando, non vou volver a poñer, Ciencia. Xa está. Xa vos lo comparto todo outra vez. Saltame notificación cando alguén de Twitch en galego menciona Star Wars non directo, Algo, o sea, aí tes o peor bot configurado. O peor bot. Vale. Podemos facer un pequeno... Vou facer unha run con cada personaxe. Ahora toca Crystal. Con cada personaxe mima, pero moi rápido pensas morrer. Sí, vou morrer. Mira o que teño con Crystal, mira o que teño. Outro día fixen unha run de 40 minutos. O sea, Eu nunca cheguei máis alá do mundo 6. A miña mellor run foi esa que che dixen con Ice. Ai, Fedelius, non aprendes a non berrar, Que aquí, home, ahora temos un pouquiño outro flow, pero antes estábamos de rollito caladiños. Anda, conseguiches unha dourada con Crystal. Sí. É que xa desbloqueei un mogollón de personaxes, Ao final, Sí. puxenme en serio aquí con isto. No, al final. Esta chisma cúndeme moito para cando estou con Steroids ou con Robot. E con a mí en xeral me parece unha mutación moi boa, Pero eu, por exemplo, con Crystal colleme sempre a primeira. A primeira me parece moi boa. A Gamma Guts tamén é moi boa. É que hai algunhas que non podo evitar coller nunca, sabes? Pero despois é que depende moito, as mutacións dependen moito da build que te vayas facendo dependendo do personaxe. Sí. Por Efectivamente. exemplo, nesa se fose a terceira ou cuarta mutación, en vez da primeira, igual escolles outra cousa porque xa tes outras, sabes? E vas construindo. Falaba con Pablo Pesado tamén outro día que... Bueno, que estou gastando munición como un subnormal, ¿no? Sí, cando máis estos bichos mátalos así. Uy, vaya. Ah, What a life. Esto, de este estilo así de disparos tamén... Darío o micro que deixas en Narnia. Perdón. Mira, que se xoga de disparos, non sei se xoga de... Bueno, todo o mundo xogou o Doom algunha vez, o Clash, do Doom. Joder, que me puedo escudar, tío, nunca... ¡No! ¡Qué tontos son! Moi malo, Son moi malos, que eu son moi malo. Deixando moi abaixo. Estaba entrando ganas de entrar a facer unha Imos coller a É Ice. divertido o xogo, todo hai que dicir, É moi divertido, É ben divertido, sí. O xogo é divertidísimo. Bueno, os que lle metimos moitas horas, eu non podo máis que falar ben deste xogo. Moita alegría me ten dado. Coas coñas xa lle levo 11 horiñas, Así, en 2 días, así, o tonto. É moi divertido, é moi vicioso, super vicioso. Porque é o que dicía Darío, que ten esa lógica de recreativa de querer sempre facelo mellor, facelo máis... Sí. De meter esa vez outra vez moneda. Pasa que como a máis tengo... É verdade que o xogo pode ser... Chega un punto, sobre todo cando empezas a facer loop, que que te bota un pouco fora, porque empeza a escalar moi rápido a dificultade, moito máis indado que aquí. Non avanzas moito. Vou facer... E como sempre roguelike, sempre te volve a... non me sai a palabra. Sempre te obliga a volver ao principio, vai. Volvese un pouco desesperante, pero... Este personaxe ao principio eu non daba un duro por el, tío. Co tema da telequinesis é a hostia, A mí non me gusta nada, por exemplo. Non? Nunca o xogo. Pois eu sempre chego lonxe con el, tío. É moi fácil, é moi bo en defensa, tío, porque ti posto nunha esquina, empezas a atraer a xente, e cando asoman, pa, sabes? É que en defensa é mellor Crystal, total, para cando... non sei. Sí, pero que eu personalmente non me afago a xogar con Crystal, tío. Non sei por qué, nunca lle uso ben o escudo, tío. Son moi malo usando o escudo. Son gustos, A máis o xogo ten ese puntiño bo que ten bastante... Ademais de que ten bastantes personaxes, son moi distintos, Sí, iso está moi ben. Adaptas un montón a tua maneira de xogar aos personaxes, o sea, nunca Aparte, te obriga a xogar dunha determinada maneira o xogo. E aparte a maioría de personaxes son moi xogables, sabes? Non ten o sí. típico personaxe que dis este non, sabes? Este é tan malo que non se pode xogar. Bueno, hai un en concreto que non lle vexo ningún aliciente. Tiraste Chicken, supoño. No, Chicken, para nada, con Chicken foi cando empecé a facer loop, por exemplo. Sí? Sí, porque a habilidade de descabezarte é moi tocha, Entón cal dirías? Que? Cal dirías, entón? É que creo que ainda non o descubriches. É a masa verde esta. Sí, é masa verde. Xa teño. Pues a min horror non me ten ningún sentido. Dice, non lle vexo nada favorable. Porque a súa habilidade gasta experiencia. É que non.
Se a súa habilidade non gastas experiencia, pois sería unha personaxe un pouco mala, pero que encima gasta experiencia, tío, habilidade, que ridículo é esa, porque vou estar gastando recursos Sí. para nada. Sí, eu tampouco lle vin moito tal, pero bueno, é divertido desbloquear, que tes que... Sí, desbloquear, tens que te enfrentar a él para desbloquear, Sí. mola bastante eso, sí. Non sei se está Recuncho Gamer por aí, hoxe estivo xogando, está facendo como Uy, especie isto- de speedruns Mira, de... simplemente isto e a telequinesis xa é unha maravilla. Sí, é bastante, esa combinación é boa, sí. Pero ves, a mí a telequinesis faiseme moitísimo máis difícil de usar que a... E pantallas de noite tamén. Va, Sí, que estou de facendo, feito- tío, se pode ir así. De feito, hai unha mutación que fai que vexas ben en todas as pantallas, como se nunca fosen de noite. Este xa ve Este é ben. mellor, de feito, sí. Sí, sí. Este xa É ve que ben, este sí. ten telequinesis, o tipo. Speedrun mal, o tonto Recuncho. Sí, estive vendo un pouco as speedrun de Streets of Rage que intenta facer e, joder, a verdade que é un xogo tamén que parece divertido, moito máis de recreativa aínda do que este. Falábamos antes das recreativas. Cuidado co Rodrigo, Estás aí matándoos ao toque. Bueno, porque íbamos a falar mal de Harry Potter mientras Low non o pasa mal. Por que criticas? Que lle criticas a Harry Potter? A ver, Darío, saca aí o comentario filolóxico. Que lle critico a Harry Potter, Sí, me sí, pero non a JK, que JK é moi fácil criticar a JK Rowling. Sí, no, Sí, JK ia dicir- non falo porque non vou dedicarlle un minuto de atención a esa persoa. Pero... Que elegante, Darío, elegante. Vete pa Andorra. Señor, Darío señor. Darío, señor. humildad y valor. De todas formas, a ver, a mí me parece bastante simplón el teu argumento de Harry Potter. Pero bueno. Son uns contos para rapaces, de misterio e tal, quero A ver, decir. é que digo, é moi juvenil, ao fin e ao cabo. É juvenil, é juvenil. Pero eso ten algo de malo. No, A mí eso non me parece nada. de malo A non ver. é, pero que sei, podría currerse un pouco máis o argumento, digo. Joder, a mí un argumento, sendo juvenil, me parece raro, Mete un montón de... A ver, o que é un universo, Hilo. é un universo que ten moi pouca coherencia interna. Iso sí. Claro, eso sí. É un universo que, sostense aí por un hilo, por un fío, basicamente, o sea. Esta. Esta, non levaba xa unha... Levaba doble. A doble, sí. A ver, o peor de Harry Potter non é a obra en sí, coller sino este. os seus fans. Sí, sí. Mira, comenta aquí Agos que a maior crítica de Harry Potter son os cambios que meten de localización entre a primeira e a segunda peli. Acaban de dejar de estar noutro sitio completamente diferente. Home, xa. A segunda e a terceira, na segunda e a terceira. Entre a segunda e a terceira, porque Sí. a terceira é a mellor peli, e claro, como non lles gustaba, o Alfonso Cuarón non lles gustaba onde estaban as cousas, decidiu que iban a ser distintas e... Pero estamos falando de peli ou de libros? Non, eu falaba de libros, Ah, pero Diagos aquí, para mí, en cambio, a terceira parece a mellor das películas. A ver, a min gustame a primeira e a segunda porque precisamente plantean unha coherencia, un universo que despois se follan. Entón, por iso non me gustan as pelis. Quero dicir, por iso me parecen unha merda o que fixeron con elas. Buah, pero non sei, a terceira película é moi guai. A terceira peli é unha excepción porque ten personalidade, sabes? Sí, pero porque contrataron un director e dixeron lle facer cousas. Claro. Os libros Pero os as libros- demais pelis é que non teñen personalidade, sabes? Hai que dicir que os libros que máis me molaron foron os tres primeiros de Harry Potter. Logo o cuarto tamén o metería tamén entre os mellores os libros, pero os tres primeiros se cais os 4 primeiros son así para mí os mellores da saga, vamos. Home, sempre se comenta como unha das cousas boas de Harry Potter que sabe evoluir cos libros, que os primeiros son Sí. infantiles e os seguintes son Adolescentes. e os Adolescentes. seguintes son juveniles, efectivamente. É verdade. Non mataches a todos. Parece que Faltaría un paxaro por aí. É que como se moven dun lado para outro, pois... Sí, eu estou de acordo que quizáis son mellores os libros infantiles que os juveniles, pero tamén é difícil facer ese cambio que quede ben. A mí me parece que faga nada mal, que os libros evolúen dunha maneira bastante razonable. O sea, unha variante difícil. Está como a premisa, que é posapocalíptico isto, tal. Basicamente, sí. Sí, bueno, yo que sei, sabes? A premisa desto é... A premisa non me importa moito, da verdade. A premisa... boa. Auto, tío, colla auto. Auto shotgun. Vale, vou limpar, As deixame limpar. mellores armas do xogo, tío. Cagáchela. Está metida debaixo. Isto sí que é moi Metal Slug, Non caguei, non. Ui. Estás mamando. Esta. Roy. No, esa. Cambia a túa escopeta por esta.
Esta está tochísima, tío. Pasa que andas jodidísimo de balas. Pero jodidísimo. Este home, tío. Nese momento sí que foi Metal Slug, Sí, sentichelo a Metal Slug. Sí, neste momento sí que me recordou moito a Metal Slug. Vou coller a Splinter primeiro. Buah, que encima, ainda por riba aquí, tío. Vas podridísimo de A ver, balas, tío. que teño? É que a máis a gracia da auto é spamear. Eso. Buah, que damage, tío. É que é unha pasada esa arma, A mellor combinación é a auto shotgun e a auto crossbow. E vas como un puto loco por aí. Con el mono con pistola, Dani. Pero por lo menos teño a pata de coello, tío. Estou recuperando munición que flipas. Sí. Ah! Eso. É xogar un pouco... Aí te esquivaches para lo que non era, tío. Sí. Sí que es que temos que partir da base de que eu son malo. Quero dicir, estou me superando aquí a mí mesmo con cada inimigo que mato. A min as pelis a partir da cuarto foi en picado e a sexta non puedo con ela. Mira que o libro foi dos que máis me gustou, pero case non contan nada Sí, va. de Voldemort, que ten bastante relevance cos horrocruxes e tal. Pa min... Despois sacan a escena da casa da manga da que queman a madriguera. Buah, sí, esa escena Sí. Para min a quinta peli é pero infectamente mala, A sexta non conta nada, non ten argumento e tal, é moi mala, pero a quinta paréceme unha desgraza, En cambio remata bastante ben. A min as últimas, o sea, as últimas dúas non me parecen mal. No, as últimas dúas ainda ben, pero a Ainda quinta e a sexta pareceme unha pílula moi difícil de tragar para chegar ao final. Vou coller este, Vou coller As este. últimas Pero se non tes dúas case... Bueno, home, ti verás. As últimas dúas son as que te dividiron en dúas, non? Sí. Pero que non me parece para nada mala solución, Moi infame iso, A mí parece infame. Por? Iso está feito para gañar máis cartas, joder. Podían hacer Pero se funciona ben, a min que máis me dá. El señor Non de me serás deses puristas dos libros de... No, Por exemplo, no Hobbit, ridículo. Vergonzoso. Non me fales do Hobbit que me cabreo, É o teu perdido, é unha cousa da que non se pode falar con logo. O Hobbit non o vin, Pero Non o vexas. El Señor de los Anillos, por exemplo, a última película dura un huevo e non pasa nada. Darío, non te cabres que se escoita peor, non? Digo que en El Señor de los Anillos, a última película, pois dura un huevo e non pasa nada. Pero que pensabas? Que había que meter dúas películas para o Señor dos Anéis? Que tal esta rodicia? Nah, é mellor a que levas, Sí, non? É que a que levo estou flipando con moito que mete, A que levas é moi boa, Wow. Esa non é mala, a Double Flame. O sea, en xeral as armas de lume non están mal. Ver, mira que xa teño máis balas que antes. Se colles un par de mutacións de munición esas armas automáticas, eso está xogando bastante ben, ¿no? É que co da telequinesis, tío, é como unha axuda moi grande. Aquí spamea, tío, mata todo o que se mova porque te van a empezar a fumigar os lobos coa balas. Pregunta complicada, opinión da peli de Scott Pilgrim, non sei que opinas. Peliculón. A mí non me parece. Esta arma é boísima, tío, quítate, non sei, esta arma é moi boa, Pero a Splinter Gun, Pero que Lightning Hammer non gasta munición. Pasa que tes non? Non gasta munición. Vale. Que dixeches, Rodicio? Que non me parece que haxa moita polémica. A quen non lle gusta ese... Que non gasta munición, tío. É que ademais esa película está feita por un dos mellores directores do mundo. Sí. Edgar Wright está... Que parece... A ver se me podo levar a pistola esta, de todas formas, comigo. Ademais que hai escenas da peli que son... Es que eu li todos os cómics de Scott Pilgrim. liches os cómics tamén, sí? Sí, hai escenas que son igual que o cómic. Cando digo igual, é igual. O sea, que ti ves o cómic e ves a escena e que quedas co cu torcido porque que é exactamente igual que o cómic. É moi interesante o que fai porque é exactamente iso, non? É como que se colocou como reto conseguir facer que a peli fose moi cómic de alguna maneira, sabes? Como intentar traducir as dúas linguaxes. Vale. Non a levaches. A pistola, non, xa, pero bueno. No, a de láser co arma que tes, tío, moi boa. Esta, Laser ¿no? Brain, sí. Pero non teño... Sí, o Energy Hammer é un arma de láser. Pero non gasta balas. Pero é un arma de láser. Pois nada. Aparte que a película é moi entretida tamén. Joder, digamos que viu moito hater como mete o estilo cómico, pero é que non parece unha peli tan
impepinable, quero dicir. É moi boa. No, Lil Hunter non. Lil Hunter, a por él, como un loco. No. Coas armas que tes, tío, métete como un loco coa auto shotgun e intentas esquivar. Como non me deu Como case? Como a curiosidade, esa película de Eso Scott é. Pilgrim ten como Non me dá actores- drops, fillo de puta. Non dá drops. Láser minigun, No, mierda. Como a curiosidade, Darío, perdón. como curiosidade esa película ten como actores o que fai de Capitán América e o que fixo de Superman. Sí, mira, comenta, está en Wonder Woman e Capitán América e Superman. Wonder Woman tamén. Wonder Woman tamén. E ademais, pero antes, Bueno, ademais. Wonder Empezas Woman con Wonder Woman creo que non sai, o sea, el di Gal Gadot. Gal Gadot non sai en Scott Pilgrim, creo, Ya, cuidado. Ui. Ese coche me está dando mal rollo. Vamos ocupar. El dirá Capitana Marvel, que outra es Capitana Marvel, efectivamente, Agos. Sabe Capitana Marvel, non Wonder Woman. Si, que é a moza, é unha das a moza do tipo vegano. Brie Larson, a ex de Scott. Sí. Que por Madre certo, mía. no cómic, o sea, está moi lograda a caracterización cada cómic, por certo. Uf. Bueno, está xogando ben. Pensaba que Ice, tío. Ice é o meu spirit animal aquí. Teu espírito anima. Isto é o máximo que cheguei eu. Machine Gun mellor que a... Aquí, vale, dalle un momento a pausa. Aquí tes unha mutación moi boa que é a de matar os inimigos ao toque, pero tes que ter cuidado cos que explotan, tío. Tes que disparar Vale, as pero cousas antes de velas. Este que Dispara matei, ao aire. podría tocalo. Depende. Normalmente sí, podes tocalos en que te mate. Vale, a Machine Aquí Gun non. necesitas... necesitas matar as cousas dende lonxe. Estes tes que matalos... co... Vale. Quédame unha bala. É que non tes... colle machinga. Uf, non sei. Uf, no, vai, avanza. É que a Machine Gun é moi mala, tío. Pero tes que matalos co... Vou levar a As cousas Machine que Gun ves, comigo. as cousas que ves tes que matalas co hammer, porque o problema son os que explotan. Os que explotan aquí te matan moitísimas veces. Ese bicho. Bueno, O branco é o que explota. os rojos son os que explotan. Ah, vale, estes. Eses rojos. A veces explotan solos, Se te... Vale. No, pero tens que intentar matalos pronto, porque despois te veñen de golpe, se veñen contra ti. No! Saca, no, tío. Mira que chavisei. Va, pero confundi... Pensei que me falabas dos outros, dos que son rojos e verdes, tío. No, estes son os que explotan, tío. Son moi cabróns, mátante moitísimas veces, tío. Pois Ice, tío, Ice a min gustame moito. Pero agora toca Melting. Aí te van. Vas a xogar con Melting. Eu ás veces Non pasas do primeiro boss. que non, que ás veces chego bastante, con eso. Bueno, vale, a ver. Moi ben. A veces chego bastante, sí. A ver, ás veces, dixen ás veces, non sei. Viste, falando de Edgar Wright, Joder. non sei se viste esa película de Benvidos ao fin do mundo, Dime todas as de Raray, é un dos meus directores favoritos. que son A ver. todas bois, son todas bois. É dos meus, tanto a triloxía do Corneto como... Esa boísima tamén. Porque mira, dicía Agos que recibiu algo de hate Skull Pilgrim. Eu da que vin algo de hate foi da de Baby Driver. Tamén me parece unha peli increíble, tío. Baby Driver. Sí, Ou non a vin, a mí parece unha peli boísima. Xoga, é que sempre fai eso Edgar Wright, colle como un determinado xénero e o leva como o extremo. E aí, por exemplo, levou o extremo ao xénero das pelis de roubos, de bancos. Que a verdad que ahora, despois do capítulo de Ricky e Morty, non se pode ver esas pelis outra vez como persoas normais. Sí, Baby Driver pensaba que a unión de música e acción ia chegar máis longe que quedan nos primeiros compases. Pois non estou de acordo, eu creo que sigue explorando cousas novas, como que toda a peli é circular. E é verdade que igual é menos virtuosista que as cosas que fixo antes. Pero, joder, a mí me sigue parecendo, o sea, unha peli super disfrutable, ademais. Podes ya poñer a calquera persoa e a vai disfrutar, é super amena de ver. A verdade é que igual que outros directores, notase moito que unha película está feita por él, como director. Sí, totalmente. Utiliza certos patrols que sabes que... En xeral, os meus directores favoritos, por exemplo, outro director que me flipa é tamén polo identificable que é o Wes Anderson. É un director que me encanta. Abre paraguas, Bueno,
A ti seguro que che parece un sucio burgués ou algo así. No, de que, ou a verdade é que non sei que películas fixo Wes Anderson, porque non... O sea, aparte que son iletrado en cine, sí que penso que... O sea, creo que vi algunha peli de Wes Anderson, pero non callo agora mesmo cal. Se me De dice- Wes Anderson escribín para a revista unha crítica dunha peli dela de Illa de Cans. Esta que é de animación, que son... Ten dúas pelis como de animación, unha especie de stop motion raro. Que nesa peli ademais participou unha tipa galega. A animación fai en parte unha tipa galega que vive en Londres. Eu non as vi, pero non sei se me dice algunha película así coñecida del, seguro que a vi. Pois moi famosas as orixinais con Bill Murray, as de Academia Rushmore ou Life Aquatic. Non puta idea. Que tal a Plasma Gun ben, verdade? Sí, a Plasma Gun. No, a min as de Plasma normalmente non me gustan, son moi lentas. É lento o disparo, pero bueno. Di algo se vimos Space. Space. A de Michael Jordan. No, Xa é calo. unha serie, o sea, yo creo que se refiere a unha serie que está o actor Protagonizada por Simon Pegg. sí, Simon Pegg. Sí, que é do 2006, creo, de por aí, Joder. que creo que é das primeiras series que fixo como director. É de Right, isto tamén. Aquí está. É de? É de Edward Wright. Sí, é das primeiras, e foi un éxito en Reino Unido, creo. Ai, que mi foi. mago, vouche ir a casa a bicar, Eu pensaba que vira todo, que me vin varias veces. A trilogía do Corneto vira varias veces. Que coste que o coñecía, Ostras, pues eu non, tío. Darío, por que me apoches estas cousas? pero joder, pensé que sabías, se tanto te gustaba Edgar Wright. Darío, que te pires, que tens que estar máis atento, joder. Aquí Va, pedíndome que isto recomendacións. é unha gozada, coas chismas teledirixidas vamos. O Homing Bolts é moi bo, Os tragos, uf. Menos mal que temos a audiencia para darnos feedback aquí, porque Darío renuncia a facernos Esta recomendacións. merda, tío. Uf, Xa, é que como xogar. ese lume estaba moi mal posto aí, tío. Pois xa está, O de Space, o que dicía antes que me apunto aquí cousas todo o tempo nunha libretiña. Space, estou facendo É antigua a serie, de todas formas. do 99, di aquí algo, sí. Sí, pero que máis? pero bueno, está guai, o sea, falan bastante ben así cómica, creo recordar. Que fago aquí? Que fago aquí? Con Simon Pegg. Vou facer este da velocidade. Igual a das balas non é mala. A Este. dereita de todo. Este ou este, non sei. Algo que me permite esquivar, basicamente. Eu collería Euphoria, normalmente me gusta máis Euphoria. Pero tamén pensando en... Laser Rifle, que tal? Ben, sí. Pero Perfecto. quizás son mellores as que levas, Sí, non? Reci, feito como curiosidade, Simon Pegg no cómic de The Boys, o personaxe principal do cómic de The Boys parecese moito a Simon Pegg. E sae na serie de The Boys tamén, Simon Sí. Pegg, pero facendo do pai do protagonista. Do pai da prota, sí. Deita, un placer. Joder, pásate cando fagamos máis, que ni todo que me fagas aquí recomendacións. Se non coñecedes algo, ten a súa canle, que está bastante guai, os directos, fai directos divertidos. Pois sí, saen en The Voice Simon Pegg, pero non ten nada que ver Edward Wright con No, con no. The Voice. Darío. Sí, a ver, o que é o protagonista do cómic exactamente parece Buah, ser chaval. Simon Pegg. O sea, dice agora post no cómic, como é Huey no cómic, é casi igual a Simon Pegg, o que é o debuxo. Menudo nivel que tocou. Parece ser sospeitosamente a Simon Pegg, vamos. Coche unha variante moi chunga deste nivel, tío. Sí. Estou sufrindo xa. Coche unha variante moi chunga. Podome esconder aquí un pouco, pero cando comece a vir o Cando can... empece a... Sí, non sei se pasarás. Igual tiñas que ter sido máis agresivo, pensa que eso non che sae natural o principio. Aí tes que, antes de que desperte o bicho, intentar matar a todos os que ten detrás. Sabes? Ah, xa está. No, hombre, no! Bah! Estaba lonxe, tío. Nah, isto é mentira, Que mentira, tío. Que mentira. Ai, como se sabía. Mira, a mí Plant paréceme fish, pero mellor. Bueno, rapaces, eu vou ir marchando, que teño... Tens que marchar, Darío. Ok. Teño fat. Veña, nos daremoslle nada, 4 runs máis e xa está. Non vou tardar moito en morrer. Un ratiño máis e liscaremos tamén, que xa nos vai tocando tempo.
Sí. Mira, faltame xusto... Gañadaría. Chao, tío. Deca. Quédame xusto Chicken, Rebel e Rogue. Sí, Rogue é divertido, pero Rogue é como xogar coa dificultade alta todo o tempo. Xa verás cando desbloquees. Polo de que morre e tal, non? O sea, que porque perde vida. Tal. Sanche policías aleatorios dende o principio. Ah, sí, é verdade, é verdade. Sí. Pero esta... tampouco me gusta. De feito, hai un reto con Plant que é conseguir matar o trono en menos de 15 minutos. Hostia. Sí, hai un logro. Eu non o conseguí, porque non me gusta, non xogo con ele. Entón... A min pareceme unha versión mellor de Fish, tío. Porque Fish ten a mobilidade, evidentemente este non ten a da munición, pero Fish ten a mobilidade de que fai o de esquivar e tal. Pero este chisme xa anda máis rápido, sabes? Xa non precisa esas tonterías, sabes? Non sei. Ah, verdade. É que non me gustan ningún dos dous, sinceramente. No, a mí non son os personaxes que menos utilicei probablemente. Pero bueno. Al final é o que che digo, colles un pouco o teu estilo de xogo e empezas a xogar a uns e outros deixalos un pouco de lado porque, por exemplo, Plant é que, pues, é que non me aporta nada que non poda facer con outros. Corre un pouco máis xa, pero é que, non sei. Sí, bueno, o Throne bate bastante bo, A habilidade especial é bastante boa, que cando tes un enemigo... Matas coa de beita, sí. Pero en realidade non hai tantos inimigos, sobre todo en canto vas collendo armas boas. Cheto lle velocidade, moitísimo. Faise, é divertido, A ver. Notas, Imos probar. Esta run total, a min, plan... Buah, chaval. Sí, notas. Por exemplo, na habitación que xo tocou antes chunga con Melting, esta habilidade era boa, porque ao final o que tens que ser é moi agresivo, sabes? Sair e intentar matar a todo moi rápido antes de que esperte o bicho. Entón, aí o que podes facer é, sí, encerralo e te dedicas a outra cousa. Sí, vou limpar o nivel antes, se podo. Eu nunca o fago, a mí non me gusta, porque o outro tipo dispara aleatorio e as balas non as ves. Xa, ti fas o focus, non? Aí en plan... Sí. Os boss case sempre focus. O sea, é a mellor estrategia a longo prazo para o xogo. Intentar rushearte os boss. É moito máis difícil esquivalos que matalos. Moito máis difícil. Aí estamos. Mira, está... Pues mira, están Fedellux estes xogando... Non sei que coller. Vou coller isto, Non sei que coller isto. A Mutate Later. Se non che gusta ninguna, sempre tes a Mutate Later. Pasa que non hai un rollo que se colles las wish e despois podes sacrificarte nunha flor ou algo así, máis adiante. Sí. Hai un nivel, o sea, cando chegas ao nivel de... Do xeo, hai unha flor na que podes perder 4 de vida. Pois a ver se chego. O nivel secreto ese é jodidísimo. Xa, pois a ver se chego. Pero ridículo, porque por exemplo, aquí tamén dende esta tamén podes acceder a un nivel secreto. Mira, de feito, se o vexo en si, se te vas fixando, neste nivel sempre hai unha alcantarilla. Sí. E se a explotas un explosivo, accedes a un nivel secreto. Unha alcantarilla, a que queres dicir? Unha alcantarilla no chao, debuxado. A ver se a vexo. Collerei a double shotgun. Sí. Fora... Bueno, é que nunca vou con explosivos, non me gusta nada. Non me gusta que as miñas armas me maten. No, cuidado. Menuda versión máis difícil de matar a ese bicho, fixeches. Ai, merda. Que tontería. Bueno, igual. Ni sequera quería ir moito con Plant. Vamos a seguir con Young Venus. Young Venus, bueno, nunca pensaba como se chamaba, Pop. Sempre chamaba Pop. Na miña mente chamase Pop, así te digo. Pop. Os que vimos Community. Pop. Sempre penso nel, que conste. Que había un capítulo que dicía, temos que sincerarnos, non sei que, aí ele dicía, en realidad son británico. Sí. No capítulo ese onde fan como un documental e sustitúen o tipo que fai de pop por outra persoa para que faga de pop. É boísimo ese momento, tío. Espera un segundo, veño agora, un segundo. Sí. Ai. Pois este xogo estou lle dando bastante últimamente. Para coller ainda que sexa un pouco de reflexos, porque... Xa está.
Vale. De Ainda que feito, sexa para coller un pouco de reflexos, porque estas cousas danseme moi mal e ao final estas cousas tamén son práctica, claro. Ostras, eu de feito son consciente de que mellorei en outros xogos a base de meterlle xogos horas a este. Sí, seguro. Que collo? Non sei. Este igual. Son boas todas, Esta Estas porque- personas me gustan todas. Gaño bastante... O sea, con este vou gastar moitísima munición. É que é unha pasada de pa. Sí. É unha que encantame que o throw bat é brrp. Sí, disparas como a túa versión, pero ainda máis. Pasa que, por exemplo, xogo pouco con este porque Ah, merda, tío. Vou me probar. parece moito a xogar con... que sí, onde vas? Estás loco. Se me parece moito a xogar con steroids. Sí, pero gústame máis steroids, Gústame A bastante mí máis. tamén, a mí tamén. E por eso sempre xogo máis con steroids que con este. Ao final os que mellor se me dan son... Steroids, Ice e Robot. Robot é o que che comentaba outro día, que Robot está moi ben cando empezas a xogar porque Sí, polo das armas polo das armas. O sea, vaiche dando, vas practicando con armas que non coñeces dende antes. Eso está bo. Vale, a ver. Pois falábamos do de Pot Pop, parece broma, pero é destas personaxes de Community que parecen como un chiste ridículo e en realidade Encántame o de... Moi é moi significativo do que é Community, sabes? Porque é como todo o tempo o Dan Harmon xogando con todos os tropos das sitcoms. Sí, Sí, as características dos personaxes típicos que aparecen. E o Pop Pop é o típico personaxe mierda que ten unha catchphrase. ¿Sabes? Sí, é Tipo que é o único que Steve- fai. Tipo Steve Urkel, sabes? Unha cousa así. Sí, E a risa dese personaxe, sabes? Que en realidad é polo que me gusta tanto a Community é por ese xogo que ten sempre de estar meténdose con outras series. O que mola é o pop cando tira 700.000... Sí. Non escoito o xogo, que consta. Que non? Igual é porque está super baixo. Ah, no, boa, que estou vendo polo Twitch e non teño nada así. Ai, como me gusta este xogo, tío, de verdade. Está moi ben. Eu pasáramo Miguel Martos o de filo e tal. Vou poñer isto tamén, as de munición que son importantes. Xoguei un pouco ao principio, pero bueno, non... O sea, vin que era bo e tal, pero bueno, va, deixei... No... Va, merda. Paso, tío, vos. Deixei no tal, pero sempre me molou, a verdade. Agora collendo outra vez e dixen... É que este é unha pasada, tío. Este é a hostia. Este é divertidísimo, porque este sí que che obriga a xogar dunha maneira que antes de descubrir nunca xogas desa maneira. Tens que ir aí, todo o puto tempo. Vas como un zumbado, tío. Pois hai outro xogo, pensei no... Eu teño na librería de Steam, pensei cho dicir, que se chama Super Hexagon, non sei se coñeces. No. É unha queimada de locura. É como, o sea, é un xogo no que hai unha especie de... Ti eres literalmente eres un cursor encima dun hexágono. Véñese contra ti todo o tempo como... Que non sei como explicarche, é unha cosa tan ridícula, é moi visual, é como se fose unha cosa moi xeométrica, sabes? Sí. Hai un pateo xeométrico e ti podes moverte de maneira moi limitada, pero podes moverte. E chegan todo o tempo inimigos rapidísimo, a música electrónica aceleradísima. É dificilísimo, o sea, pero de runs de 10 segundos, unha cousa, sabes? Joder, chaval. Sí. E é super divertido, é super divertido tamén. Pasa que, eso sí que, como di Pablo, café para moi cafeteros, o Super Hexa, ¿no? Un día se queres encima, chico. Ainda que xa che digo que, non sei, quizáis eso é para xente moi comida dos bullet hells, tipo, que me gustan a mí. Ui, voy recuar un pouco. Sí. Ainda que va, no, tío, non o espírito de steroids. Espírito de steroids aí de como... Cala que é un científico, steroids, tío. Sí, está lendo, cando na pantalla de inicio se te fixas está lendo un libro. É un rollito Jekyll e Mr. Hyde, sabes? Aquí que sempre sacamos as referencias literarias de todo. Sí. Nada, que con este, de verdade, este Robot e Ice. E Ice foi unha sorpresa, porque Ice non contaba eu con que se me fose dar tan ben, tío. A min sorpréndeme, Tamén me contara Pablo que lle gustaba Ice e me sorprendía, non sei. A min non me di nada. Mira, Non me gusta. Pop Gun. Pop Gun é moi boa, tío. Pop Gun é moi boa. Sí, pero... En xeral con este personaxe as armas de spamear. Sí, Nada, no, a Shotgun Shoulders.
Pero non teño... Xoca. Sí. Sí, pero xa terás, tranquilo. Hai que confiar en que sobrevives, tío. A ver, a de Scary Face sempre é boa, Porque, bueno... Que os Home, e enemigos... con este personaxe tamén é boa porque te podes permitir ter peores armas, sabes? Bueno, sí que teño, que a Pop Gun sí que rebota, tío. Non che quería dicir para ver se... Hai un pouco de trampa en algunhas mutacións, Como que non che din todo o que fan. Xa, estive vendo algún vídeo en YouTube de xente que se explicaba ben e tal, Que sí que dicía que todas as armas que fan Pop son como escopetas. Son como escopetas, exacto. Que mola, é que de feito a página é bastante tocha. A wiki da wiki, do Nuclear Throne, sí, é bastante isto grande porque hai moitísimas cousas que explicar, O sea, aquí estamos xogando un pouco de cháchara e falando e tal, pero no xogo faz un montón de... Ves aquí a alcantarilla, mira, baixa. Ah, esta. Vale. Cale. Esta de aquí. Pero non teño explosivo. Esa de abaixo, non levas explosivo. Pero esa se levas explosivo, se faz que explote, levanche un nivel secreto. A ver se atopo un lanzagranadas, volvo. No, pero non creo. Che saiu a arma aquí. De feito, creo que tamén hai como... Bueno, se nos vamos a cousas profundas do xogo, hai como ratios de porcentaxe. Mira. En plan, Sí, de che saiu un arma 7,66, sí. Sí, Este, claramente. sí. Home, en xeral todas as mutacións de munición. Sí, a de ter moita munición mola moito, para robot tamén. Sí, porque robot como le van más moi tochas. Levo un pouco de retraso no son porque estou no vendo no Twitch, que é moi divertido. Boom. Vale. Nuclear Throne, tío. Nunca Esta- pensei que xogaríamos en directo a esto. Esta run outra xa, Sí, que son horas de facer a cea como outro día non estabas, tío, pero estivemos falando Darío e Maiseo aí de De cociña e tal. Este que De tal, cociña, tío? sí. Que tal este? mal. A É o mí que as se cousas pega, me é matan, tío. como sticky e tal. É que as cousas que me matan non me gustan, tío. Ese solta veneno cando Sí, disparas. sí. Pégase e logo... Pero a mí o de levar cousas que me matan a mí non me gusta. Que raro. Porque como que obriga a levar outro para, o sea, a pensar outro parámetro máis, Sí. sabes? Mira, read a book. Read a book, sí. Ves, é como a que cheira papá, que sempre recomendamos modelos de vida saludables. Cuidado, É difícil esta variedad, sabe, un chingo difícil aquí. Sabes o que estou intentando, non? Sí. Va, vou por outro lado. Pero máis arriba, eso, exacto. Arriba non parece tan difícil. Chegou unha bala e todo, Estou quedándose en balas. Non podes xogar tan defensivo, hai que arriscarse. Hola Farum. Pues chegas de última hora, hoxe, Podes disfrutar aquí de Low, que está facendo unha run boa por fin, despois de varias mortes nas primeiras fases, pero... Que con Ice cheguei récord, Récord persoal con Ice. Di que ten este xogo non se entera de nada, pois mira, aquí facemos un pouco tutorial, coa tontería. Sí. Aparte eu tampouco son eu o mellor aquí, así que... Outro día tivemos versión Teño que entrar aí de algún xeito, vou quedar Tens que sen entrar, balas. tío, entra. Tío, que outro día estivemos un cachiño E agora de que? ¿sabes? E agora que, tío? É que... De que? Nada, tens que Non buscar teño putas balas. o cofre rojo. Tens que buscar o cofre rojo e coller a arma que che saia. Exacto. É que por eso che digo, non pode ser tan defensivo, non che permite o xogo. Xa vexo. Bueno, hai personaxes que sí, Por exemplo, Melting ou, sabes, personaxes dese estilo. Sí, pero tampouco, porque ao final se a pantalla polo que sexa sae chunga polo aleatoriedade que ten, sabes? Como antes, sí. Sí, non te podes permitir. É moi importante, despois ti o faz máis instintivamente. Pero moitas veces é moi importante entrar e durante esa parte na que os inimigos ainda non te pegan, explorar, sabes? Pois que outro día estivemos falando de cociña con Darío porque é un cocinitas aquí onde tedes, aquí non Sí, xa vin, sí. que ten unha olla destas Algo en chinas Instagram, de- non? Que? Non ten algo en Instagram de cociña, ou tiña? No, Ou tiña unha página, Poña fotos. tiña unha página web. Antes de meterse full shader.
Empty todo. Es que colle a... Bueno, que colle a... Ah, vale. Ah, mala. A de Robot, a última. Deste paso, de horror paso. Outro día, cando teña a chicken e tal. Nah, horror, un abrazo, tío. Este pode ser a última. Esta pode ser a última. O sea, Con quero este dicir, importante esta última pode acordarse ser boa. de- Con este importante de acordarse de comer as armas. Sí, teño... Aproveitar a habilidade, porque a veces pasas de todo, con antes costume... De momento non, Pois sí, outro día explicou como fallo. Ti sabes, coñeces o pulled pork? Sí. A carne mechada esta. Pois fai na casa, tío. Ten unha Hostia, pota desta ten unha de chisma. cocción lenta. Joder. Crock pot, creo que se chama a pota esa. Sí, temos nosta... non temos. Quixemos, pero... Bah, ao final nada. Non sei que facer aquí. Vou poñer esta, a de camiñar. A de camiñar, en serio. Máis rápido, tal. Bueno, depende do personaxe, pero é divertida a de que os inimigos palman cando te fan dano. Sí, pero... Bueno, sí, veña, que ao final vamos facer, así que... É un pouco xogar a perder. Hai que algúns personaxes que se poden facer dano a sí mesmos, entón eso tamén mola Sí, bastante. o chicken e a outra... A Eh, policía, non? Non, a policía non, o bandido. No, Bandit. No, Bandit, chamase Bandit. Rebel, Ou creo. Rogue. Rebel ou algo así. Rebel, Rogue, non sei. Rogue é a pava, Rogue é a policía. Rogue é a policía, sí. Vale. Pois sí. Hostia. Ah, mira, morreron todos. Ves, é que non é mala, tío. O Sledgehammer non é mala a arma, É un pouco lenta. Sí, pero bueno. Da igual, vou a comer dentro de 2 minutos. Ves, aí fixeches mal. Os cofres amarelos danche sempre munición da arma que levas posta. Xa. Iso é o que estou intentando fixar últimamente. Sí, Vou mira, coller comenta isto, aquí Farum que Pep o de Night Games é un fanático deste xogo. Sí, de feito a primeira vez que escoitei a alguén falar deste xogo foi a Pep. Foi un pouco que me picou. Eu confío bastante no criterio en xeral de A Night. A Night é morcego, ves? Morcego... As revistas de cabeceira, non? A nosa revista de cabeceira en castelán porque hai que ser internacionais. tamén A Night. E de feito ten directos Pep xogando o Nuclear Throne que tamén están ben para aprender. Ainda que, bueno, Pep xoga bastante ben. Entón, Ui, pa aquí. E xa está. Vale. sinto que me repito un pouco, pero de verdade que o mellor que ten este xogo é unha cousa que igual non se aprecia tanto vendo xogar, aínda que tamén, lle o game feel que ten. O sea, Sí. é increíble o game feel que ten cada arma, é moi distinta, e síntese super distinta. Como que con moito mimo o xogo, sabes? Non sei. Sí. Anda, Antonio Castelo tamén xoga este xogo, en serio. Hostia. O Assault Slugger. Assault Slugger son risas, Non o probaras? Esta. Boom. Solta 3 de Pa. É basicamente matar todo o que teñas de día. Nada aguanta 3 golpes de slugger. Pasa que queima munición como un... Bueno, xa queimaches todo, de feito. Pero non sabía que Castelo tamén xogaba. Estes xogos un pouco que hai un pouco o tópico este de xogar para matar o estrés do día e quitarte... Non sei, un pouco polo que a xente supoño que tamén xoga o Call of Duty, sabes? Sí, non? Pegar aí 4 tiros e tal. Sí. Pero este é un xogo intenso, En realidade eu creo que no Nuclear Throne se fai igual e é mellor. Auto, non? Nada, quita a Assault Slugger. Aparte o bo aquí é que... Ui. O bo aquí é que nunca... Como dices, ui, que faz? Ah, xa está. O bo aquí é que nunca desperdicias un arma, tío. Con robot. De feito, as armas doradas, se as comes danche un montón de... danche vida, danche de todo. Que fago aquí, tío? A vida, Este tío. ou este? A vida. É que a Rhino parece unha mutación boísima, tío. Con Melting, sí. con Melting se non che toca, xa te podes despedirse. Hai un reto tamén de pasar de matar o trono con Melting sen coller Rhino nin outra mutación. Nin Boiling Veins ou que? Sí, Uf. creo que era moi nivel, sí. En plan, xogar en modo ultra hardcore. Vaya, porque Hostia, facer unha no-hit run, en plan que non che sí, dean. básicamente, porque... Sí, básicamente. Pode che dar un verme, nada máis. Sí.
Anda, nun día de confinamento Antonio fixo un podcast xunto con Miguel Campos, invitaron a Pepe a falar unha hora sobre Nuclear Throne. Anda, pois mira, pasamos, sí, gustaríame escoitalo. Ainda que eu xa escoitei moito porque coa tontería levo varios anos escoitando o podcast Reload, que é o podcast que teñen tamén a xente de A Night. Está bastante guai, É un podcast bastante bo. Eu creo que en castelán deu sobre videoxogos dos mellores podcasts. Falan cando saiu falaron moito do Nuclear Throne e co tempo tamén falaron do Nuclear Throne en varias ocasións porque son bastante frikis do xogo. Anda, eres Patreon da Night, é fan. Eu entereime por... Hai que ser Patreon de Morcego, ser Patreon de Morcego. Apoyando os pequenos. Bueno, pequenos, pero teñen unha comunidade de videoxogos en galego. Teñen unha comunidade de Patreon que alucinas, Mira, tamén é Patreon de Morcego, ves? Vai dous pasos por adiante de. É super fiel o de Patreon de Morcego, a comunidade, a xente que lles fai Patreon. Sí, é super estable. Sí. É super estable. Que a ver, que notase que a xente recibe con mimo o que fai Morcego porque fai no ben. Porque, por exemplo, nós non escribimos tanto, como ao final nos dedicamos a máis cousas, non só a videoxogos. Ainda que esta semana vai sair un artigo de videoxogos, Xa como ves o Laser Cannon este? Nada. Levas mellor. Bueno, ainda que quizáis sustituílo por a Crossbow. Non, que teño Homing Bolts. Pois entón. Pois... En a Quecheira tamén escribimos sobre videoxogos, pero claro, non de maneira tan... Non somos un medio tan especializado como Morcego, entón. Eu teño que apuntar que foi a Night o que me descubreu o das bicis, o Lonely Mountains. Ai, merda, non quería facer iso. A min tamén. De feito, quizáis dos xogos coa coña que máis me gustaron deste ano, Sí. Fora broma. É un puto xogazo ao final, Dos xogos que máis xoguei, paseime ao 100%, paseime de todo. Vou coller esta, O Q. O Q, eu collo aquí a de enerxía, porque as mellores armas son de enerxía, entón sempre acabas con armas de enerxía con robots. Nada, vou coller o Q que mira que munición teño. É a miña ran e a cago como quero. Mira, comenta aquí Fedeyux, é verdade, que ao final Morcego mobilizounos a moitos tamén, a verdade, magua que non creza máis o Patreon. Outro día Pois sí. falaba desto con Carlos Pereiro, no, que tamén tengo aí unha cousa que está facendo agora. Aí vamos. E el, joder, resultou moi gracioso porque vía el moito máis escéptico do papel que ten Morcego do que eu creo que ten. E en realidad creo que Morcego... Creo que é un papel moi importante. Claro, Morcego xa non polo que porque me gusten máis os textos ou menos, ou que non só por existir, sabes? Só por... Efectivamente. Que eso sexa unha cousa que existe. Xa fai moito. Crea como tece comunidade, crea comunidade. Por exemplo, non é o mesmo que nós en a Quecheira podemos sacar un artigo de videoxogos e que igual é unha resposta a un artigo de Morcego. Ou igual é un xogo no que xa falaron de Morcego e damos outra opinión. Joder, xa é moi distinto, sabes? Xa crease un debate só pola propia existencia de que eso exista, sabes? E o que di Fedeyux, evidentemente, eu creo que non se pode entender tampouco como evoluiu o Twitch en galego dos últimos meses sen o que fixo previamente Morcego como medio. Preciso xa munición, da escopeta. Un medio de referencia galego dunha temática determinada, sí. O sea, sí. E en realidade que, por exemplo, de cine existe a cuarta parede, especificamente de cine. Porque en magazines, pois, existe a Quecheira Papá, existe Balea, existen varias cousas. Pero teñen outra finalidade, non... Emplazamiento publicitario. No, joder, esto é a Quecheira Papá, por que non vamos a falar da Quecheira Papá, me cago en tal. Efectivamente. Era coña. Como Galicencia coa ciencia, efectivamente. Non é o mesmo un medio xeralista que un medio... xeralista, entendamos que a Quecheira Papá é de todo menos xeralista, pero que se dedica a varios medios artísticos. Son distintos. É importante que existan as dúas cousas. No... O sea, os medios de nicho son importantes, específicos de un determinado medio son importantes, pero os xeralistas son super importantes tamén. E dicías, Farun, que se che fixo difícil o Lonely Mountains? Tío, cambiei... Joder, cambiei a escopeta. Non, cambiei a escopeta e collín bolts. Hostia. No, pero coller bolts pode pasar, coas... Agora shells. Estou collendo ao revés. No, nas cousas que deixan os inimigos é random. Pasa no cofre de amarelo. Vale. Laser rifle nada, non? No, laser rifle nada.
Non pude nin rematar a demo, dixo. Joder, en serio, fixes tan difícil o do xogo da bicicleta. Pois non me parece que sexa tan... Non, aparte hai moitas tan formas de xogalo, accesible, non? ¿no? Hai moitas formas de Sí, xogalo, podelo xogar moi podes xogar tranquilo. super safe para pasalo, é divertido. O sea, quero dicir... Que fago, tío? Eh, Estou moi ben de munición. Mutate Later. Esta é Non boa, me gusta. Esta é boa, pero que levas un personaxe que ten armas moi boas. Non che fai falta. Xa. Sí, aparte de o que destifaron, que o xogo é super bonito, ainda que non seas capaz de pasarlo. É que é simplemente Ainda que non meterte nun seas nivel. capaz, Sí, meteste nun nivel e xa estás, xa estás xogando. Que parecía que o decíamos de broma cando xogamos, pero cero de broma, que me parece un xogo que é terapéutico e poñomo e dou un paseo por aí. O sea, a máis nesta época de estar metido na casa, joder. Temos que facer outro día, outro especial xogos de natureza, porque hai moitos que fan eso Pois sí. e a verdade que pareceme moi bonito eses directos que fixemos sobre a natureza se pode repetir. Bah, estou perdendo todos os rats, tío. Tiña que facer Eu iso. quería xogar o Among Trees, xa polo bonito que xa, o Among Trees tamén. Temos varios, eu teño varios apuntados, tamén me gustaría probar o Flower. Teño o de Everything, que tamén quería xogar, creo que é un bonito xogo para que xoguemos en directo e falemos un pouco de filosofía e tal. Vale. Que teño que coller agora, entón? Isto e isto. Vale, perfecto. Claro, aí tes que coller eso, exacto. Ben, Lou, estás aí mellorando. Estou na... Vamos. Everything non é bonito, pero interesante, sí, Everything... Nada, non, para- esta nada. No, que va. Que auto shotgun é moito... Max Shells! Consigo un montón de munición, non sei por qué. Porque comiches o... Comiches mira. a arma. A arma dache munición. Canta conseguín. Non sei se coller este... No, ahora estou moi ben. Eu aquí collería... No, a máis aquí xa non che sirve para o nivel. Esta, Sí. polo tema da munición, sí. Este que sae, un cofre, este que sae con papel de regalo, non? Como con papel de regalo. No, saenche máis cofres. Podeche sair un rojo máis, un amarelo máis. Son dos canutas aquí, Ves, aquí fuches conservador tamén. O sair, se te recolocabas, o sair, Xa, as mellores posicións. sí. Pois sí, non sei, os que estáis aquí tamén, que, joder, teus aquí a nosa audiencia sabe tanto ou máis de videoxogos que a nos, Tedes algunha cousa que vos apetece que xoguemos ou nos recomendades, escribide, que Sí, por sempre favor. estamos comentándonos a cabeza con que podemos xogar no seguinte. Estou jodido. E bueno, xa vedes un pouco o que nos mola, que nos molan os xogos un pouco narrativos, pero tamén nos molan os arcades, así que aquí damos ya todo. De todo. Xa son moitos anos cos marcianitos aí, Farun. Non! Cegoucha vida. Pois sí, tío. Sí que me cegou. Bueno. Vou marchar. Sí, marcharemos. Haberá que chapar isto, que xa levamos máis das 2 horas, penso. Sí, hoxe 2 horas e cuarto xa levamos. A ver, Xa son a ver aquí cear. vamos poñer así. Pois moitas grazas a todo o mundo un día máis. Boa noite, Farun. Chegaches ao final. Boa noite, Farun. Pero chegaches ben. E A ver se nada, podo ver un dos teus directos, que Farun dedícase a facer cousas de deseño gráfico, de deseño e cousas así nos seus directos, e como despois non garda o vídeo on demand, nunca podo velos, joder. pois nada, perfecto. Bueno, xa temos un pouco programado para os próximos directos, porque temos que acabar o Inside, que nos levará un directo máis seguro, e o Limbo probablemente un directo inteiro. Así que aí está. Bueno, sen máis dilación, ímolo deixar por aquí. Deixamos aquí stream ending un ratiño. Imos poñer un pouquiño de música. Xa que estamos, ímolo facer perfectamente pro. Ou mira, mellor todavía. Hola de novo. Como estamos? Temos alguén a quen poidamos reidear? Sí, está xogando o Clan Kiefer, están xogando aquí Fedellux Bueno, non sei se está Fedellux, porque Fedellux parece que está no chat, pero están xogando o Minecraft. Sí, entón podemos lle facer aí mandarnos a xente chega. Ai, que non era así, era así. Coño. Sí, é Fedellux, mi má, Cerebro Galaxia. Eu ando a todo. Cerebro Galaxia, Pues, Fedellux. Aí vos vai, rapaces. Nos deixámoslo por aquí, así que aí des. Imos facer o raid. Non vos deixamos con música lofi, Acabamos enseguida.
E nada, moitas grazas a todo o mundo por estar aquí. Vémonos a semana que ven. Xa temos que facer. Sí. Por que non máis Nuclear Throne? Haberá que palmar un pouco máis. Veña. Chao, chao. Deica, ata logo. Saúdade por aí da nosa parte os que vayades. E incluído ti, Federius. Saúdate a ti mesmo. Saúdate. Chao. Chao.